solo tendes esas sombrillas, non tendes ninguna máis, non? No, pero paraguas tenemos, sí. Calquer cousa que nos tape, tío. Non temos paraguas. Os drones están con paraguas, as cámaras están con paraguas. Orden de salida dos nenos, orden de salida das lentas e orden de salida dos... Vale, falo con Lucía ahora. José, o enlace, pregúntame que enlace é. Na web, canalmisterio.gal, nada máis entrar, sabe o que é.
tempo ten o Fran en Carrilana de un. Fran Eso é un Carrilana, competidor, ¿no? Fran Unha Carrilana Carrilana de un, pero pode ganar. Sería a primeira vez na historia. Sería a primeira vez na historia, pero está a 3 segundos ou a 4. Sí, sí, o sea, el vai salir de segundo, ¿no? Claro, vai pero salir, quero dicir que sería a primeira vais vez. ter que empujar se Claro, non lle chego o exactamente. impulso. Sí, ten que Bueno, esas cousas vouchas preguntar. na salida vai ter que facer el o aquel. Pois nada, déxame coller a silla. Hola, hola. Hola, hola. Uepa. Hola, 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 hola. Hola, hola. Espera, voy a decir que me posiciono e que vayan a abrir. Vale, pongan cascos, vale. Hola, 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 hola. Escoitades? Hola, hola. Hola. Vale. Vale, perfecto. Moi boas tardes, amigos e amigas. Todos benvidos e benvidas a nova edición do Gran Prix de Carrilanas, a edición 2026 do Gran Prix de Carrilanas de Esteiro. Emoción que coido nos colle a todos, os que lle pilla un pouco máis de perto, a quen lle pilla un pouco máis alá. O retorno das Carrilanas despois dun ano de barbeito é unha maravillosa noticia que confirma, coido eu, que as Carrilanas seguen a estar vivas. Penso que pola edición deste ano máis que nunca, que o saltón a listar, o listón a saltar, ten que estar sempre a superar, o da vocalización e os erros lingüísticos tamén, que os vai a ver. A ilusión é máxima, porque vimos un ano que se fixo unha auténtica longa noite de pedra. Vamos a contarvos todo con toda a ilusión e con todo o detalle. Empezando sin perder un segundo, porque arriba, na saída, está a nosa compañeira Lucía, que xa ten protagonista, e dámolle paso. Lucía Anxo. Non a escoitamos, o sea, escoitamos por altavoces o que está na cabina, por altavoces de aí. Cando acaba a entrevista se...
Sí, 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 sí. Recollo. Impresionante documento auditivo, ¿eh? Ujú. Desde logo que un reto fantástico e bueno, agora sí que estamos de novo desde a liña de meta, que teño que dicir unha cousa importante, un avance que parece asunto nimio e talmente non lle é, porque estamos de fronte a onde se fai pois a chegada final, donde cada piloto celebra, se expresa, mete o derrape ou fai o que el que considera oportuno. Antes estábamos de costas a todo, contando simplemente a través do que víamos na pantalla. Agora témolo todo de frente e coido que iso é un avance en positivo. Pero primeiro de nada, quero presentar, non ten falta moita de presentacións a estas alturas, pero sempre é un gusto falar con José Ramón Pais, porque é un dos cabezas pensantes e man de ferramenta sempre cercana no que é o equipo, a ampla equipa organizadora que fai realidade o Gran Prix de Carrilanas e as festas de Carrilanas de Esteiro. José Ramón Pais, moi boas tardes. Moi boas, Manu, que tal? Volvemos. Pode ser a palabra que define todo eso. Volvemos dispues... Primeira pregunta, xa que pos aí o balón botando na área pequena, ti como vivistes un ano de ausencia? Porque o que ti me digas tamén vai valer para calquera do resto de compañeiros e compañeiras. Pois foi un ano duro, un ano moi duro, donde, claro, todas as persoas que somos carrilaneiras nestas datas se nos complica moito, pasámoslo moi mal, somos un equipo grande, gracias a Dios somos un equipo, unha piña, pero, claro, a nosa ilusión é chegar este día e facer carrilanas, chegar ao 17, 18, 19 de xullo, estar parados, ver o pobo pois en esta festa, a nós entristecemos. A veces hai que dar tamén un paso atrás para repensar, a veces podes estar parado un ano e dicir, oye, pues aquí estamos, como podemos facer isto, como podemos ir para adiante, os errores que seguramente os cometemos, pero volvemos outra vez no 2026 con máis forza que nunca, penso. Estamos disfrutando, cansados obviamente, que levamos 3 días, así que todo o mundo que veo as carrilanas nos ten que disculpar a toda a directiva, a organización, calquera erro que pudemos cometer ou calquera persoa que ao mellor non se sintou pois, ben, eu penso que non, pois aquí pasaron moitísima xente porque todo o mundo está moi dentro da festa, pero levamos dendo venres a tope, pero levamos 15 días antes en montaxe e ainda queda desmontar todo isto. Se ainda estás collendo alento, que ainda che falta o aire. É que estou en 1000 sitios. Agora vim para aquí, pero levo toda a mañán, pois aquí para lá. Vamos ao cómputo. A ver canto computa en horas dormidas. En horas dormidas non. Na última semana. Non sei, pero vouche dicir, en horas dormidas non, pero levo xa andado 20 kilómetros. Isto é, non é daqui a Major, é o Alto do Tremuso, a ver se nos estamos enterando de hasta onde camiñou. Ainda non acabou o día, que son bueno, as 6 da tarde. Está claro que consumes moito omega 3, porque para camiñar tanto tens que ter o corazón. Pero ainda sigo, ainda a ver se perdo. Venme ben para baixar uns quiliños, eu fago polos kilos, por baixar un pouco o peso. Pérdense, porque digo todos os anos e non é un tópico, o que traballa a equipa organizadora de Carrilanas Esteiro para facer realidade este soño para un pobo como Esteiro, e coido que para toda a Bisbarra, toda a comarca, chamalle X, é incalificable, é sempre merecedor de louvanza. Estamos nas horas previas e é importante dicir que non lle podemos dar as costas tampouco a final do Mundial, que é ás 9, e iso obriga a que para que todo o mundo poida disfrutar dunha cousa máis a outra, se así o considera oportuno, algunhas cousas a nivel horario modifícanse. Agora, rapidamente resumimos eses cambios. Sí, tuvemos que adiantar por horarios de Mundial, para tamén a xente que queira vir as Carrilanas poda disfrutar do que é do Mundial. Creo que moita xente, incluso eu quero ver o partido tamén.
Tuvemos que adiantar unha hora toda a programación. Toda a programación é retirar a entrega de premios. O sea, a salida de nenos, que é a primeira, sempre está prevista para as 7 da tarde, se todo vai ben. E agora mesmo adiantamos as 6 da tarde. O sea, o streaming abrimoslo fai agora un anaquiño, tamén se adiantou. Saída de lentas ás 6:30 e a saída de rápidas ás 7. Se todo vai ben, ás 7:30, 8 menos cuarto, acabaríamos o que é a baixada de Carrilanas. Non temos entrega de premios porque o que vamos a poñer é a pantalla xigante para ver o partido do Mundial. Mandar subir ao palco a toda a xente. Teño un compromiso no Pazo do Tambre que me obriga a estar a 1 da tarde no Pazo do Tambre, co cal esa hora pode fluctuar se finalmente son eu que non fai. E se non son eu que non fai, din que teñen, pero non a un dos Hombre G, no, o cantante de Fiebre Amarilla, aquel que tiña un Ford Fiesta blanco e un jersey amarillo. Vamos, que aquí ninguén é imprescindible, e o importante é que isto está vivo, e despois o visto Antonte, e máis onte, eu coido José que está máis vivo que nunca, está a full. Está a full, a verdad que calquera espacio que temos, que estuvemos montando, está repleto, que tema festival, o venres disfrutamos dun festival con Novelouro, con Baiuca, con de Ningures, cheo, o sea, o noso recinto é unha capacidade de 7.000 persoas, tuvemos 7.000 persoas, non se pechou o viernes porque non se precisou, pero sábado onte, pois tuvemos que pechar portas, quedando moita xente fora, nos danos moita mágoa deixar a xente fora do festival, pero claro, temos un plan de protección, nos temos que cumplir, a nos indicanos seguridade 7.000 personas, non podemos pasar das 7.000 personas, o sea, se non pode pasar calquera cousa, desaloxos, saídas de emerxencia, pois é máis complicado. Carrilanas, onte baixamos 58, creo que foron, nunca baixamos tantas na pole, foi récord histórico. Normalmente solemos baixar 25, 30, 35 no mellor dos casos, e subíronse 58 das cales, creo que foi 57 as que chegaron abaixo, non chegou unha ou dúas. Non pasou nada, saleu todo maravillosamente ben, os pilotos compórtanse genial, estamos vivindo que en plan, estamos alucinando, en plan, todo está saindo tan ben que jolín, dá gusto volver así, con esta alegría, con esta forza e con ese recibimento de toda a xente. Esteiro volveu a ter a vida e o airiño de festa tan gigantesco que lle aporta o Gran Prix de Carrilanas, a festa de Carrilanas en definitiva, porque acumula moitísimas cousas, é unha combinación de atractivos para que familias inteiras, porque é importante sempre suliñar que é unha festa moi enfocada ao familiar, para ir xente máis maior, rapaces, cativos, a pasar un fin de semana máxico en Esteiro, e coido que é unha maravilla saber que segue tan viva esta celebración. Agora que José me deixa un segundo e me quedo só, felicitarnos o rápido que nos puxeron a sombrilla, porque non sei o sol, a xente que está esperando en liña de meta, a cantos grados está, pero a 70 grados, pero como en Bagdad nos tempos da invasión esta de... Están, pero mira, aí ven Richard está achicharrado, tipo, porque está sempre en liña de meta, está soportando... Richard, a canto vai a temperatura aí o sol? Con cerveza ou sin cerveza? É que esa é a pregunta metódica que esquecín proferir, é que é así. Hai que hidratarse, fundamental, hoxe, estamos nos minutos previos, e agora que me quedo só aí, bueno, e ben José de volta, dous asuntos meramente persoais, porque normalmente nas anteriores retransmisión me puxen na esquerda e agora mudei cara a dereita. É que no eido político mudei de opinión, forget about it, non teño opinión no eido político. É que é un asunto absolutamente estético. Vai meter dous implantes aquí, Johnny, e quero entrevistar a xente mirando para a esquerda porque que non se me vexa o portalón daqui. Ahora quedou en cámara pequena e non o ves ben, pero chirría que non vexas, Eu, profesional, moito. Humilde, moito máis. Pero coqueto é unha cousa que non se pode aguantar. José, sí. Estamos vendo, mentras tanto, gracias que non se me ve aí o furado por onde van ir os implantes moito, estamos a ver tamén panorámicas, bueno,
de Esteiro, Sí. quen non viñera a Esteiro está tardando. Está Falan de San tardando. Andrés e Teixido morto ou vivo, pero Esteiro é está, Esteiro. está tardando, sí. É o único que fala ben da dimensión que adquireu a Festa das Carrilanas, que Esteiro, pois, vese ás veces incluso superado, e un quere apretar, abarcar, quere capar e asubiar, pero é que non se pode, a nivel pois hostelería, os bares fan un esforzo enorme, os hotéis tamén, é un festón que ten unha dimensión enorme, non? É unha festa que ten unha dimensión moi grande. Nos abarca, de quen coñece a zona do Barbanza e de Fisterra, creo que me estaban comentando o venres que non había hoteles desde Son hasta Lira, me parece ser. E onte practico taxismo nos ratos libres. Eu onte no taxi levei unha parella que foi a hospedarse en Portosín, e non vou a dicir, non lle vou facer publicidade ao sitio, porque ademais ao mellor parecille moi careiro a xente, pero pagaron 172 euros a noite, é dicir que non van a unha fonda. No, Aquí no. a xente busca onde hospedarse, por suposto hai zonas de acampada, Sí, sí. pero é complicado dada a masa, é lógico tamén. Sí, a ver, é o que che comentaba, nos hostelería témola máis ou menos de contacto con todos, está sobrepasada, falando con hoteles, porque nós tamén o temos que buscar para os artistas que veñen tocar os concertos, ou a xente de produción, ou a xente que ven traballar evento, e se nos complica tamén, como che comentaba, non hai nada libre en hostelería, entonces colle unha dimensión xa non só no que na propia festa, senón na repercusión económica de toda Bisbarra. A verdad que, bueno, nós sentimos moito cariño da xente cando falamos cos hosteleiros e con toda a xente, porque, claro, están maravillados coa cantidade, máis a xente que ven visitar o pobo e todo. A verdade é que non podemos estar máis contentos. Volver así, como che digo, a palabra é volver con esta forza, con estas ganas e con esta ilusión. Volver, voltar, cal é o correcto, cal é o termo científico, o verbo conxúgamo na segunda conxugación unha primeira. O tema é retornar, estar aquí, amosar que Esteiro está tan vivo como sempre, halle de estar nas boas e nas malas, e a Festa das Carrilanas, pois aquí ya tendes e nós, nesta retransmisión en streaming, imos intentar reflectilo. Que alguén quere conectarse e vos está dicindo como podo velo para a xente que non pode estaros en Esteiro. Pois carrilanasesteiro.gal, non é? Carrilanasesteiro.gal. Aí topan o enlace. Sí, .gal ou .com, valen os dous dominios. Nada máis na entrar, xa lle vai salir o streaming, moi faciliño, rebota xa YouTube, se non ten que buscar en YouTube Carrilanas Esteiro retransmisión 2026 e tamén lle vai aparecer. Estábamos vendo fai un anaco a saída, cos pilotos xa preparados. Os cativos a piques de sair, así que non perder pero nin frangulla da retransmisión, porque estábanse xa preparando, ultimando detalles. Non me estranaría que Lucía nos pedira paso en calquer momento para falar con algún dos rapaces, porque a baixada de rapaces, para que non este moi ducha no rollo das carrilanas, hai tempos na pole position de rapaces que meten algo de paura, que dirían os italianos. Tempos que serían segunda, terceira posición na baixada na clasificación xeral. Así que non me extrañaría que fóramos agora arriba. Outro asunto de coquetería férrea. Aparte do rollo dos implantes que non me teñen que meter aquí, que estou agachando porque son moi coqueto. Gracias que temos aí a sombrilla que nos protexe do sol, porque eu con sombrilla e todo non paro de sudar. Así, José tamén, pero un pouco menos, porque é unha persona un pouco máis recatada, pero eu que voto por fora, sudo, pero como Camacho no Mundial de Corea, así que se me ve de facer o rollo de limparme a camiseta, Pois... Bueno, eu vi a camiseta das carrilanas, pero é que me teño que limpar o sudor, porque calor espeso e callado, sol e moscas, Sol e moscas, pois sí, estábamos vendo eso, onte tuvemos, como che dicía, a baixada da pole position, gañador Anxo Gómez e Anxo Camaño como copiloto, con un tempo dun 57. Cabe recordar que se cambiou o recorrido, que repararon a carretera e o recorrido está como que estánse queixando os pilotos de que non agarra tanto o asfalto, pero un 57 de tempo, a verdade que é bastante rápido. O récord está un 52. Despois, como anécdota ou
cousa curiosa, Fran Maceiras, que de carrilana individual, que quedou segundo clasificado, 2-0. vamos, eso con un 2-0-1 increíble, unha cousa que, vamos, de piloto de un é moi complicado. Imolo ter aquí, en canto lle chega abaixo, cade chegar, porque se ven aínda que sea rolos. Vamos ter aquí a Frankie Maceiras, vamos a ter a Frankie Macín, vamos a ter a Jonathan Maceiras, o Raio do Maio, vamos a ter o volcán do ácido úrico, vámoslo ter aquí e vámoslo entrevistar. Por suposto, a seu fillo Xavi igual, porque na baixada de nenos, seu fillo Xavi con 2.13, 2.15, coido lembrar, Sí, tamén lle marcou un tempolo. Marcoulle para ser neno, cuidado. 9-10 anos, coido. Sí, o sea, é unha cousa, vamos, que xa tira maneiras para competir esa postas a Fran Tojino ou a Anxo, vamos, dentro dos anos teñen que prepararse porque estalle salindo un competidor bastante potente na categoría de nenos, vamos. Foi unha pole position, como sempre, emocionante, de pura adrenalina que vivimos onte e na meta e na Rúa do Sol, pois disfrutámolo a saco porque, bueno, había uns pronósticos. Evidentemente, Anxo Gómez ven de gañar das 4 últimas edicións 3 delas. Históricamente coido que é o segundo gañador con máis trofeos, que ten 3, Fran Tojino coido que ten 4, sí. Despois o confirmaremos, pero vaya, un campeón que non descabala dai agora. Agora mesmo na pole position está e por detrás ninguén se vai a dormir, é dicir, no. Sí, favoritismo sí, pero vámoslo ver. Sí, no, a ver, temos pilotos rápidos, Fran Maceiras é un deles, Pasito tamén, pues, non sei, Pazos, non me sale o nombre, chamamos de Pasito, pero non me sale agora o nombre de... A carreira na Difonet? No. Digo porque esa vina o venres nos adestramentos e gustoume moito o ritmo que levaba. Pois, despois tampouco é que fixera 2 ou 3 mellores tempos, pero... non a localizo agora en que tempo quedou, pero vamos, tamén un piloto moi rápido. Claro, a verdade é que por detrás deles temos eso, a Fran Maceiras que pode facelo, o incombustible Jorge, temos o torpedo de Solleiros. Estaremos atentos a Jorge Priegue porque el baixa, cae polo seu peso. E a seu irmán que tamén a Manuel Priegue, o torpedín. Pois ímolle cun vídeo que xa prácticamente é intro e previa da saída que está cada vez máis cerca, non? Sí, ten que arrancar agora en unos minutiños ten que arrancar. Se nos poñen os compañeros de Aleuto o vídeo, pois... Grande traballo dos profesionais de Aleuto, cada ano demostran o que valen, dentro vídeo. Este é a casa nova das carrilanas que nos cambiamos, a nova casa de carrilanas Esteiro. Necesitábamos un cambio de sede, facíasenos pequena, se nos estaba convertindo en almacén, e nos cambiamos para a antigo nave de Plácido, donde a verdade é que agora quedan expostas maravillosamente. Ten capacidade para albergar, agora mesmo temos 32 ou 33 carrilanas, e ainda temos máis carrilanas, o sea, máis sitio para meter máis carrilanas, un espacio moi bonito, moi ben ubicado, e a verdade é que, vamos, estamos encantados deste cambio, que ojalá sea en un futuro en propiedade, e que a xente pode disfrutar isto como museo. Pois aí bichedes o vídeo que fala por si só, porque as imaxes xa vos ensinan o que ten que ser a casa das carrilanas no futuro, porque se unha festa como esta ten que medrar, pois ten que medrar tamén con eses detalles tan importantes pola memoria de gerente, que non vos vou dicir un ano máis a repetirme da importancia como alicerce desta celebración, pero tamén pola propia celebración en sí da festa das carrilanas Esteiro. Pois coido que é un lugar, unha ubicación, José, moi digna. É moi digna, é o que diría a gerente. Eu creo que se o gerente estuvera vivo estaría moi orgulloso de levar as carrilanas para aí. O gerente sempre dixo que ten unha carrilana no ceo, que é a Chasca, que está no Mupega, no Museo do Pobo Galego, que é da carrilana que máis orgulloso estaba. Eu creo que isto sería a segunda cousa, ou a primeira tamén, seguramente, que fixéramos, que a asociación lle fixera un museo onde pode expoñer o seu legado, que é o máis importante que ten a asociación.
Importante tamén é dicirvos que xa lle podedes participar, que eu sei que hai xente aí na Nuarca, na Miamia, está aí todo pola banda de Covadonga, da Patagonia, está todo, a xente que está ahora que non pode estar en Esteiro e nos está vendo pola retransmisión en streaming, quere mandar un saúdo aos seus amigos, familiares, quere dicirnos o que queira. Pois veña, aí tendes o número para enviar WhatsApp, non chamar por teléfono que non estamos agora para contestar o teléfono. WhatsApps o 636-969745. Ese é o número, repito, 636-969745. Enviádenos aí WhatsApp algún se pode colar, porque despois veñen en tropel, pero tentaremos aí comentar todo o que besamos mentras nos den a volta, porque aquí estamos a 4.000 e tamén aí arriba en liña de saída, penso que todo se vai achegando ao inicio. Lembramos o guión, 6 o serán carrilanas de rapaces, 6:30 carrilanas lentas, 7 carrilanas rápidas. Sí, vamos con 5 minutos de retraso, non creo que tarden ahora en sair. Lembramos que o gañador da categoría de nenos foi Pablo Molinos, segundo Arón Tubío e terceiro Fernando Sieira, que son os que van tomar liña de saída. Non creo que tarden máis de un par de minutos, porque, bueno, vamos ir moi cronometrados, senón ao final o que nos vai a pasar é que nos vai coller o toro, pero sí, no que penso Pois, que daremos saída en breve. Moito liño a eses tres, fundamentalmente Pablo Quitos Junior na pole position, Aarón e Fer, que lle ven aí a xuventude ven petando forte, porque claro, todos os deportes evolucionan. Tibes fútbol de hai 10 anos e xa chirría, porque hai cousas que xa quedaron obsoletas. Tamén hai cousas da modernidade do fútbol que lle había que dar de comer a parte, xa. Non vamos a entrar, que ese non é o rollo que nos ocupa ahora. Pero mesmo que no fútbol, no baloncesto, en calquera actividade de disciplina dinámica, nas carrilanas a evolución tamén é obvia, e a canteira que ven aí petando tira a porta, pero bota a porta abaixo. Bota a porta abaixo, é unha canteira grande. Temos aí, como te digo, Pablo que pilota en Cars, o fillo Xavi de Maceiras tamén piloto xa xovencísimo tamén en Cars, tamén tomará partido na de nenos na posición, creo que é 4, na cuarta posición. Teremos tamén así de esteiro así rápidos, bueno, pues con Pablo e con Xavi e con Aarón, tamén pues aí bueno, pues, a Xián, que tamén está aí polo medio. Xián, aos de tal deixamos a min, que se eu son de tal vou defender aos de tal, Xián tamén lle está aí en que puesto, sale aí o sétimo, oitavo. Porque está Aleixo, cuidado con Aleixo. Aleixo quinto, Xián sétimo. Cuidadito cos carecos. Tendes aí tamén, hai unha canteira grande, Como reza o vello proverbio chinés, o careco, que é o sentilicio dos que somos e tal, o careco é unha raza moi falsa, sempre que poda hache de intentar engañar. Así que, o loro cos de tal, Sí, pois a verdade é que vindes forte con Aleixo e temos aí ao fillo de Maceiras, que está aí na fronteira tamén, casi o tendes roubado. A ubicación de Xavi Maceiras, linda, agua de la fuente, linda con tal, esteiro aí en Santoque, que é un territorio ocupado, un territorio limítrofe. Hai un arsenal de chavalada nova que lle ven petando forte, que llides ver ahora cando besamos a carreira, caímos a ver, ademais cunhas cámaras que, vamos, nin os drones que andan por Ucrania por aí en cousas negativas e tóxicas, isto é todo en positivo, porque eses drones e estas imaxes, esas cámaras que os temos, volvo a dicir o mesmo, sí. Evolucionan as carrilanas tamén no aspecto tecnolóxico, que mete medo. Sí, a verdade é que neste ano seguimos baixando carrilanas que todo o mundo sabe que son feitas artesanales de madeira, pero ao final temos unha tecnoloxía por detrás que a verdade é que sempre intentamos ter o mellor. Nos traballamos moito con Aleuto, que é o noso soporte audiovisual. Hoxe temos un dron FPV que vai voar moi pretiño das carrilanas. Vamos a ver ao que casi podemos vivilo desde dentro. É unha novidade. Despois, como máis novidades este ano, por exemplo, de socios, fixemos a plataforma sencillísima para facerse socio das carrilanas a través de a nosa página web.
os registros online da participación. Bueno, temos aí detrás un pouco de tecnoloxía que a verdade é que estaba dicindo outro día, temos aplicativos casi para todo, que parecemos a NASA e seguimos baixando carrilanas. Pois toda a información a que vos está a contar José, toda a que ten que ver e engloba o mundo das carrilanas, tendes aí en carrilanasesteiro.gal e na página de Facebook Carrilanas Esteiro. Empezan a chegar as primeiras mensaxes ao WhatsApp 636969745. Canto me custa memorizar o número de teléfono que teño desde hai 70 anos, tío. Vamos a ver o primeiro. Somos tres, buenas. Os estamos seguindo en directo desde Hungría, Johnny, pero desde Budapest ou todo pola banda de máis palá, pero desde onde, desde que punto de Hungría lle estades, Johnny? Están en directo desde Hungría, escoítase algo baixo o directo. Pois seguro que os amigos da Leuto lle van a dar ganancia aí, sobre todo nos subgraves, que aí é onde somos tres, un de Louro, un de Santa Comba e un de Arteixo. O de Santa Comba, como é o xentilicio de Santa Comba? Porque Salleiro relacionase moito co eido futboleiro, non? Porque aquí había un que dicía que era Santa Combino, Santa Combés, Combés. Como é o xentilicio de Santa Comba? Contanolo. Outas meu. Outro WhatsApp que chega aquí. Aquí está Chema, Cachi, boas tardes. Este ano non estou, pero estou no vendo en streaming. Un problema, sin problema cos auriculares, son capaz de oírvos, non hai apenas volumen, non é unha crítica, por Dios, pero tendes moi pouquiño volumen, vale. Vamos a tentar pulir ese detalle e darlle un pouco de ganancia, non somente nos subgraves, tamén nos agudos. Aquí está Jaja. Boas, Manolo, son Jaja. Dille a Chivo que fale máis alto, escoítase algo baixo, a ti moi ben. Bueno, pois eu coido que o truco é que lle arrimes aí un pouco. Terei que arrimar agora. Vou non separar dos amagos e implantes. É o que ten non traballar de speaker, é o que ten, bueno, a profesionalidade leva de la voz. Aí van chegando WhatsApps, lembro vos o número 636969745. Amigo Jaja, que faz? Ponte a traballar, que se estamos esperando, hombre, que estás folgando aí, que non hai outro como a ti és un zángano. Miramos desguello e a cousa está para ser en pouco tempo. A saída das carrilanas de rapaces vais a ultimando detalles e eu transmítoche unha cousiña que das que falou Anxo Gómez, o actual gañador e que ostenta a pole position, que dixo baixar, chejar abaixo, comer a empanada, o importante é non lastimarse. De Anxo. Tío, estás tirando balóns fora, tío. Porque estás aí que estás apretando un contra outro e... Está agardando, xa estálle metendo medo aos competidores, en plan, correde a modo, vamos a leválo ben, e despois é o primeiro que vai a matar, non? Como se di, o sea, el é en carrilanas é un gañador nato, sempre é moi rápido, é un piloto rapidísimo, coñece ben o circuito, sempre ten o seu truco que mete a roda moi pegadiña o que a cuneta, sempre lle funciona, colle moi limpo, pasa moi os trazos na U moi rápida. Na U debe de ser os mellores pilotos que a toman, porque a toman moi por dentro e sale ben na saída da U, e iso dalle moita vantaxe sobre os demais rivais. Vai a ser realmente emocionante, pero a dos chavales ides de ver como lle van baixando por un circuito que é un circuito único, que ten unhas características maravillosas, porque é un descenso de algo que non leva propulsión a motor e que é un dos grandes atractivos tamén, porque tamén exixe técnicamente, non vais a calquera, dicía Anxo, pisar moito freno, ves, xa está barrendo para debaixo da cama, xa está tirando balón fora, ese non toca o freno nin cobrando. Non toca. Anxo é dos pilotos que teñen tan conhecen tan ben o circuito que non toca o freno hasta chegar a meta. Igual algo na China, pero hasta o dudo. Teño falado con el sobre tocar cando toca o freno, onde para. E Anxo non é dos pilotos que lle gusta tocar o freno. Atención, 30 segundos e a baixada de rapaces lista para tirar cara abaixo. Como dixo Newton, vindolle para abaixo. A forza do impulso
vai a dicirnos se vai a ser Pablo, se vai a ser Aarón, se vai a ser Fer, Aleixo, Xian. Xavi, temos aí unha recua. Calquera dos 5 ou 6 primeiros poden gañar a categoría de nenos. E recordemos, son nenos pero corren como rápidos, como os maiores. Uf, on fire, van na llama. Di aquí un WhatsApp, Toñito, suero o champán, fuego Lolita, on fire, hombre, que aquí hai outro Nacho dende Lugo. Un saúdo para as históricas jarrapiñadas Alba e Ana, que abriron un camiño moi importante hai moitos anos, as mellores. Sí. Aquí Santa Combese, o gentilicio Santa Comba. Santa Combino sonaba moi italiano, caro amigo. Santa Combés, e non hai medo a responder, medo nin a morte. Aí estás ti, medo ningún, hombre, non é nada, tamén dixía o que leva bollo na man, non é nada. Aquí temos outros saludos desde Suiza. Fastídiame por manexarme en eufemismos, jódeme non poder estar aí, pero vamos, cacha, bo traballo, señores. WhatsApps, o 636-969745, sae a carreira de rapaces. Ui, que igualado está isto, cheira adiantamento. Aarón está lle pasando a Pablo, está tomando a dianteira, e creo que Fer tamén estaba pasando, quedou un poquinho atrás Pablo. Témolo que ver na seguinte toma, xa no barqueiro desde o dron aéreo, como van nesa parte do circuito, pero na saída sí, Pablo parece que se quedou un poquinho atrás, Aarón lle tomaba a dianteira e parecía que ao final da saída tamén se lle estaba metendo Fer. Pois están xa en carreira, isto vai nun volado, en nada vamos a ver unha distinta ubicación donde xa sabremos si Pablo ou Aarón ou Pablo tomaron xa a dianteira, porque a partir, coido eu, de non ao mellor agora, que todo é reversible, pero dentro un pouco todo empeza xa a marcar unhas tendencias. Polo de agora, José, quen vai arriba? Eu penso que Aarón vai primeiro. Temos que tomar agora unhas tomas máis cercanas disto outro dron, que ten unhas tomas máis pretos o que as carrilanas. E vamos vendo como xa van entrando as últimas carrilanas, bueno, na parte media, na parte da U. Está Marcos Molinos Quitos, o pai de Pablo, que está máis tenso que o arco dorso, güey, porque agora tápanos un pino que ver que aí hubo un estreitamento e non sei en que quedou o rollo. Quitos, como estás o nervio? Que é unha copa de coñá ou unha tila? Sí, xa, unha manzanilla, que sei. Pero de que vai, que non sei, está ben aí, que non sei. Estamos esperando que entren agora na calle do Sol, están tomando as últimas casas, van chegando as primeiras casas, perdón, da calle do Sol, sí. Aí temos FPV, o dron FPV, esta xa non é as primeiras das carrilanas, pero, bueno, como vedes, a velocidade este é como corren os nenos, non é doado. A isto engadille un ruido ensordecedor e unha sensación dentro dunha carrilana que non é unha carrocería de coche de tecnoloxía alemana a súa alcance. Isto é unha carrilana que reflicte moito traballo, pero que tampouco é de domar, tampouco é tan doado. E van indo a unha velocidade moi notable. Sí, estaban indo, entraban na China, na curva da China bastante rápido. Estas carrilanas están chegando e na parte de atrás estes son un poquinho máis lentos, son das últimas, o mellor do dorsal 15 para atrás, o sea, do posto 15 para atrás. Bueno, esta sí que xa vai ser significativa, sí. Porque aquí sabemos a porta de antesala a meta, e o que veña primeiro aquí. Aquí vamos a ver quen está entrando. Pois non, Pablo parece, non? Pablo na primeira posición, Aarón na segunda. Veñen nun pano, dorsal número 44, Quitos Sport. Sí. Triunfo para Pablo. E aí ven o trompo espectacular, que agora tamén podemos nos ver en directo in situ. Bueno, fantástica chegada. Que nivel da baixada de rapaces. Sí, pois parece que lle recuperou por medio do circuito Pablo a saída, que non tuvo unha boa saída, pero parece que foi recuperando. Aí chega outra carrilana, a ver se vemos o dorsal, que me parece Xian. É Xian? O 13, onde a teño localizado, o 13, Xian, sí.
Aí está Xian e aí ven meu fillo Antón. Iso tamén me deixa máis tranqui que estaba eu. Bueno. Antón es alpaca, tío. Es... De Dios. Tamén é dos que lle gustan pegarse a... Vaya intento, vaya aborto de derrape. Quitademe o fillo de aí. Oh my God. Moi ben. Bueno, chegaron en 4, chegaron en, non sei, 1 segundo, 2 segundos. Sí, chegaron as primeiras moi cerquiña, veremos nas repeticións, pero chegaron as 4 ou 5 primeiras en un puño. Pablo, Aarón, Xavi estaban pegadas, estaban todos moi pretiños, entraron con un marxe moi pequeniño. Debeulle ir adiantando ao longo do circuito porque a saída de Pablo non foi nada boa. Bueno, pois xa o bichedes. Esta é a primeira das probas. Ten de novo o triunfo de, bueno, Pablo na súa categoría, na categoría de rapaces. Acumula tamén, non sei se son 2 ou 3 triunfos, pero vense aí un piloto de futuro. É un piloto de futuro, ten moito futuro, sí. É un piloto que promete. Como te decía antes, que Anxo vai afinando, porque o que ven por detrás é prometedor. Seguen a chegar carrilanas os rapaces. Aí vemos o trompo, que cada un fai o seu xeito, o mítico trompo. Sí, é que máis o trompo, cuidado con el, que hai que saber tamén un pouco. Vaya, hai que saber facelo, non todo vale, tombo, non? Sí, eu o trompo, o intento de trompo máis simpático que vin, que foi un día cando chegou viña gerente Volato, viña gerente solo na Carrilana, quero recordar, e intentou facer un trompo e acabou levando as vallas todas que non lle saleu. El levaba 34, 33 anos e baixando. Saiu trompicado. Saiu trompicado. Sí. Hai WhatsApp no 636-969745. Noraboa, Pablo e compi, sodes uns cracks. Saúdos de Tomasiño desde Suiza. Tomasiño, en Suiza non fai frío. Vente pa cá, tonterías, vente pa aquí, ver o Gran Prix de Carrilanas. Ainda estas son as de gerente que está na calle do Sol ainda vai tardar un ratiño en acabar a categoría, porque, bueno, teñen que remontala. O treito empinado que obriga os copilotos a empurrar, e aí vemes á cabeza unha pregunta moi evidente, porque o tempazo de Fran Maceiras en Carrilana de que ten o segundo mellor posto na de maiores, obliga a preguntar como vai a ser posible competirlle a Anxo con copiloto, que tamén axuda a empurrar nese treito, que non só por ese aspecto, senón por moitos máis, a diferencia entre Carrilana de 2 e Carrilana de 1. Sí, é o problema que ten Fran, que fixo un tempazo onte que a Carrilana de 1. Eu falei despois con Fran e me dixo que ele iba super fino, que a Carrilana lle vai moi ben, debe ser a primeira vez na vida que lle vai moi ben, que bueno, que se sentiñan unhas sensacións moi boas ca nova Carrilana, e que conseguiu un tempo maravilloso. O problema de Fran que ten que sair de non ten empuxe, ten que facer o empuxe cando Carrilanas de 2 é o copiloto o que empuxa a Carrilana e a que lle dá a inercia máis grande, pois Fran vai non ter que facer todo el solo. Gañou Pablo e vámoslo ter obviamente en nada, en canto pode arrimarse por aquí, pero seu pai Marcos Molinos Quitos agora xa está tranquilo, xa non quer nin coñá, nin manzanilla, nin nada, agora ningún supositorio. Estás que non cabes na cuncha. Joder, non por ganar, senón porque non pasará nada, é o máis importante. Sí. Como viste la carreira? Porque chegaron apretados, houve alternativas. No, eles creo que lle adiantaron, o que pasa é que se chocaron entre Marcos e Aarón. Aarón está arriba. O Aarón está arriba, sí. Entonces, pues aí. Vale, pois... Bueno, pois a carreira ten tamén esas cousas. Bueno, seguen chegando máis. Quitos que está contento porque é o que di el, que o importante, por suposto, é chegar. Ese é o primeiro, que a alegría e a soltada de adrenalina se chega abaixo, pois para eles tamén é maravilloso, sí. A verdade é que cando chegan abaixo, pois isto dos pilotos víveno moi intensamente, que cando chegan abaixo o primeiro que queren é facer o trompo, abrazarse co seu copiloto, vivir a alegría como se gañaran un mundial de Fórmula 1, porque para eles é o que é. Seguro que en nada os compañeiros da organización nos van a arrimar por aquí os gañadores na categoría de nenos, que nos transmitan as súas impresións
E sabedes que as carrilanas que veñen un pouco máis ao ralentí, que aquí cada un manexase na velocidade que as súas circunstancias físicas, técnicas e ferramentas lle permiten, pois aí van chegando, que é importante chegar, so dixen before. Ves, mira pa aí. Vallao. Sí, deben ser esas últimas que deben de estar entrando. Creo que esta sí, xa está aí o coche que cerra. Estas eran as que estábamos vendo na Calle do Sol, que tiñan que impulsar na única parte que as carrilanas que son un poquinho máis lentas quedan frenadas. As rápidas non teñen problema, fai anos que pasan directos sin recibir impulso do seu copiloto, pero estas que son así máis lentas, que non traen tanta velocidade inicial, pois se quedan e hai que empurrar. Rematou a proba dos rapaces co triunfo de Pablo Molinos da escudería Quitos Sport. Xa sabedes o guión. O seguinte que nos agarda é a proba de carrilanas lentas. Outra historia, outros atractivos, outros estímulos. A velocidade polo xeral, a velocidade media é menor, pero o atractivo estético e o humor son componentes... Sí, esta lentase a parte máis humorística da baixa das carrilanas. Aquí as carrilanas que baixan moito, pois baixan en plan humorístico a vivir a festa, disfrazados do que sea. Recordamos con memorables ocasións a Ramón do Camarón, aí tamén agora quero me acordar de cando viña vestido de negro. Que performance. Sí, pero bueno, tamén cabe recordar que ainda que se chame de lentas, son carrilanas que non se clasificaron as rápidas polo que sea, porque poderon romper e podemos encontrar pilotos rápidos como neste caso Bárbara, que ten unha carrilana boa, así na lista de clasificación, pois igual creo recordar que tamén estaba Figurito tamén ca súa carrilana, hombre, corren. O sea, lentas chámase porque non clasificaron as 20 primeiras. Álvaro sin Figurito Benres pinlle a máis cadrome que foi su estudiante miña, como lle saltou unha roda polo aire e houve que facer melloras técnicas de última hora, estar hasta a madrugada ben entrada para poder estar o sábado na pole position, que non lle fallou. Hai máis WhatsApp no 636 969745. Chócame, estou esperando o WhatsApp do meu amigo Valeriano. Valerio, que pasa? Levas ese onte preguntándome a que hora empezamos a retransmisión e ahora non vas a mandar un saludo con algún dos teus corrosivos comentarios aí. Queima mal gen, hombre. Este WhatsApp di: hola, os estamos seguindo desde Nueva York. A ver se comeza xa. Vaime pillar no estadio vendo a final. Pois mira, a sorte que estás ten. para ver a final do Mundial, pero estás atendendo as carrilanas. Aí estás ti, aí onde se ve o espírito, hombre. Vamos a dar prioridade ao que lle hai que dar, non? Como é, lo? Canto pagastes? 4 patacóns, non, pola final. Mi madriña, noraboa, disfruta tamén a final, como non? Sí, claro. En Esteiro, en pantalla grande, porque na celebración de despois na Alameda, aínda que queda entrega de premios para o sábado que ven ás 12:30, 12 por aí, vai haber a degustación dos produtos típicos, pero tamén vai haber nunha pantalla grande o partido de España con Argentina. Outro WhatsApp di o millor jaja, bueno, pois jaja, xa yo dixen before, que te podes a traballar, hombre. Aquí están os gañadores. Mi madriña, miradelle esas jetas, están como que en vez de comer un bocadillo de membrillo. Pablo, noraboa. Moitas gracias, home, moitas gracias. A carreira houve que apretar un contra outro, Algo, sí, algo. Bueno, que? Non é a primeira vez que se gaña, pero sempre é especial, non? Sempre. Sobre todo aquí en Esteiro, na casa, é o mellor que hai. E ti que te manexas en distintas disciplinas, as probas de velocidade, Sí. que é o que ten de diferente? Que é o que ten, non sei, que é o que teñen as carrilanas? Que é o que ten a baixada? É hoste, tío. É mellor que nada, ganar as carrilanas é mellor que nada. Vos vistedes como falan estes rapaces agora? Que podíais ir a leche, pero non, di... Pues nós, en cambio, tiñamos un léxico moito máis aseado en illo tempore. Que tal estar de copiloto con tío tan temerario? Arrímate o micrófono. Arrímate aí. Ponto. Suave como un parco. Bueno, a
A ver, Sudando eu non van sudar eles. a ver, parece peligroso, Parece peligroso porque o cabrón dalle moi ben. Para fiarse, tens que collerlle o toquiño. A resendíades como Viñarón por detrás. Hasta que... Xa nos pasou na salida, non? Sí. Na salida, me quedaron maceiras tamén, non? No, era, sí, tamén. Mi má, apretou, a la foron. Nós metémonos polo medio, e zafamos. Non é máis. En que momento lle ibas dicindo a Pablo controla que ahora xa está? Mi má, na granda collía e dixíalle frena, e dixíame, non podo frenar. Pero, mi má, a Carrilana, mitad fora, mitad dentro da carretera. E o cabrón este seguía, non ten medo ningún. Por eso é que te respeto. Pola noite as chavalas haberálle que ter máis respeto, porque janastes e van a andar todas arredor, ou non todas, pero algunha di, estes son os que janaron, a ver se tomamos unha fanta con eles. No, todo es pel. Pablo, aí estáche pasando porque a responsabilidade é compartida entre copiloto e piloto, pero aí estáche cargando toda a responsabilidade a ti, tío. Que alguén saque a bailar a la morocha que se muere de ganas, no puede hacer todo el campeón, quiero que juegue la banda. Viron que silencio. A banda. Aí están. Unha mensaxe para quen quirades. Estáis tanta xente que agradecer que... Pablo, para o de sempre, familia, sí. Amigos, toda a xente que nos apoia, xa está. Bueno, a todos por vir aquí a Esteiro, a ver. todos os que non teñen cariño. Eso mismo. Aí os tendes, chavales, moitos parabéns, a disfrutar agora que é o que vos toca, e nada, vémonos na entrega de premios para a semana. Perfecto. Aí están os gañadores na carreira de rapaces. Aí están as frescas impresións a xuventude de Viño Tesouro. Que vos vou dixer do que é ser rapaz, non? Xa vos o tedes vivido, non é? Bueno, que aquí está, Valeriano, o que non morre aparece. A ver que di, porque non nos vai a mandar un aplauso, non nos vai a gabar, non vai a tecer un panexírico sobre o noso evidente bon facer. A crítica vai ser corrosiva, vaime afectar. Manu, non oímos nós o de Hungría, ten que poñer os subtítulos. Dalle voz e date crema solar que che marcan as gafas de bucear furtivamente. Pois si, estou a caza e captura de moito percebe. Mira, aquí chega David Fernández que eu sudo, como a Camacho nos mellores tempos, pero el que vende aí arriba non se dixo nada. O fillo que quedouche no camiño. Non, casi quedo eu, el iba como un tiro, hai que frenalos, estes rapaces veñen con moita forza, Mi madre, Manolo. Vaya carreirón, non? Moi bonito, moi ben, estou moi contento. Demasiado bonito. Bueno, de Copi, contalle aí a xente, porque sempre os pilotos, o copiloto vive as súas sensacións e ten que facer as súas maniobras. Vou cajado, meu. Pero por que é o fillo ou porque irías igual con calquera? Eu agora xa non estou para isto, meu. Encantan as carrilanas, xa sempre me gustaron, pero que depois atrás, ainda se fora ao volante, non é, o volante ainda sabes o que leva nas mans, pero os rapaces con ansia de correr, eu non estou preparado para correr tanto, todo ten unha edade, todo ten unha etapa. Na vosa carrilana só ten freno el ou tes ti tamén? Teño eu, pois se non teño eu xa nada. Ten servo, freno, ten ABS, ten... Se non teño eu xa me tiña que ter a muller unha muda aí de cambio para cambiarme co que corre este rapaz, meu. Ese é o tema, a adrenalina que se sente aí, que non é o mesmo velo desolado, abrigado, que estar aí no ruído, na competición. Poñémonos nunha persona madura e tamén se deixa levar por esa adrenalina e os nervos tamén influen nunha criatura que iso ten que ser a caña. Ti falas moito, pero é que viñamos toda a carreira diante de Antón, de teu fillo, meu home. Viñamos Antón e Choliña. E eu e Choliña competíamos xa de rapaces. E había un pique parece que dos copilotos, en vez de os rapaces iban picados. E colleu aí na calle do Sol, Chola está máis ágil que a min, empujou como un animal e pasou, non se quedou o rapaz todo amolado por culpa miña, por non correr tanto. A carreira, xa vos digo, tuvo miles alicientes. É como cando ve a Fórmula 1, si, o que vai de primeiro vai picado co segundo, pero atrás o mellor o oitavo co noveno teñen unha loita fraticida, pois así talmente lle a carreira. Pero bueno, David, ademais de acabar de chegar da baixada co seu fillo, pois é o presidente da equipa organizadora do Gran Prix de Carrilanas, así que aínda que non teña moito tempo, en resumidas contas, primeiro, que alegría que estamos. Estamos de volta. Estamos para quedar. Ese é o mellor, sí.
eso non cabe duda. Eu penso que agora vai haber unha progresión e que estamos avanzando. Non foron 2 anos parados, foron 2 anos facendo cousas e mellorando e pensando en que se pode facer e que non, e a verdade que sí, estamos moi contentos e penso que imos mellorar e que isto ven agora xa para quedarse. O que vivimos o venres e o que vivimos onte xa nos dá unha dimensión do que se ven. A verdade que é impresionante a resposta da xente, como despois dun ano parado, como a xente, as ganas que tiña das carrilanas, como sinten as carrilanas, creo que estuveste nos festivales, todo cheo de xente, completaron os aforos, realmente ahora este pueblo guesteiro que xa queda pequeno para albergar este evento tan grande e tan importante aquí na contorna. Que, dicímolo sempre, ides moito por aí a concertos que sean totalmente gratuitos e que che veñan de Ningures, Treixadura, Nove Louro, The Rappens, onde? Dixídemo a min, non lle hai. Pois en Esteiro, a verdade, co nivel dos concertos, elle ese, e a resposta, bueno, foi absolutamente bestial. A seguir disfrutando, macho. Dis que xa non estás para baixar, pero xa che vexo eu que, claro, vas a baixar moitos anos máis, e sobre todo, a ilusión que tedes é que se ve que non mingou en todos vós, sí. Está aí como o primeiro día. Sí, a verdade que sí. Eu dixo que non estou a baixar, pero o que vivía eu a baixada cando era pequeniño, ahora volver a disfrutala, levaba xa anos parado, sin baixar, levaba un montón de anos co tema da organización, pero sintes ese aire, así dándoche na cara, baixando na carrilana, é bonito de verdade. Así que recuperei sensacións. Cantos anos te quitastes encima? Volvín aqueles anos que tiñas 11, 10 anos, 6 anos empecé a baixar, e volves a recordar aquelas historias, aqueles momentos. Pasaron moitos anos, e a verdade é que sínteste feliz, e sínteste, jolín, que ainda estás activo para participar no Gran Prix. É moi bonito, a verdade é que é unha festa que nos encanta a todos. David Fernández, a noraboa que che transmito, xa sabes que é extensiva a todos e todas vós, non hai palabras e nada, que teñades saúde para seguir con esa ilusión. Moitas gracias, Manolo. David Fernández, presidente da equipa organizadora da Festa das Carrilanas. Estamos en directo, emitindo en streaming, en nada, vin a Xavi Maceiras por aí, non creo que tarde en vir Xavi Maceiras por aí, eu sigo vendo whatsapps, aí lle veñen Xavi o seu copy, whatsapps que chegan ao 636969745. Javi de Noia, Javi, ti tampouco te gana de traballar hoxe, non? Que pasa? Que é domingo, non vou traballar, que te podes traballar, hombre, que xogo fumeiro, Javi dinos, espabila, Taru, un saúdo para todos, Esteiro, espabilo eu, non? Os terreos en campo, que te me poñas a ello, en Pepiño da Velleira, outro. Se Javi é un maula, que dicir de Pepiño, non? Ninguén entende como Pepiño da Velleira foi o espermatozoide máis rápido. Ese tipo ve aos caracoles, escapan, Johnny. Di Pepiño, fichaches a Andrés Montes para comentar as carrilanas contigo. Habías estar ti aquí. Aquí che quería ver eu a ti, E non na taberna onde estás aí hidratándote, tanta falta te. Ti é medio chipi, hombre, que te podes a traballar. Bueno, aquí veñen Xavi e o seu copi. Xavi, a carreira foi un cristazo, foi a carreira máis difícil de todas que vivistes hasta ahora. Sí, un pouco complicada, pero por lo menos conseguín chegar segundo, e bueno. Sí, ti disme, bueno, tal, como a quen está ben, pero na cara véseche que non foi todo como eu soñaba. Porque onte fixaste un tempazo. Que tal baixou a carrilana hoxe? Ben, correu bastante. Bueno, este ano eu creo que na casa debeu de ser un non parar, porque a carrilana, o tempo que fixo o teu pai el solo foi bestial, ti tamén onte xa vimos o tempo que fixeste, eso traballástelo todos moito, non? Sí, bueno, pero a miña familia quería que baixara a moda, pero eu nin caso. Ti chejar na llama e trompo, non? Home. O trompo que tal estuvo, que eu non o puden ver. Foi bonito, foi bonito. Estéticamente foi impecable. Fálamo do teu copy. Fálame del. Bueno, pois que fale el. Xavi Maceiras e o seu copy, como se chama? É que se non teño... Non, eu vou con meu pai. Ti vas con teu... Ti és o fillo de David? Sí. Macho, pensei que era o copy de Xavi. Como te chamabas? Que non teño papel diante. Martín.
cun copiloto tan temerario non se pasan nervios conducindo, macho. Non, Jústache. sí. é Como foi a divertido. carreira 12? Sabe di que foi unha carreira complicada. Bueno, cando estaba baixando eu, hubo un choque, bueno, intentei esquivalo e fun capaz. Bueno, cheguei abaixo, que é sempre importante, e quedei cuarto, que tamén está ben. Bueno, o importante é sempre chegar á meta É unha matada de porco, que máis podemos pedir? Chegar á meta e Sí. ahora celebralo. Pero é o teu segundo ano. Dun ano para outro, e iso tamén yo podría preguntar a Xavi, dun ano para outro, un millora moito, non? Un corrixe moitas Sí, cousas, non? sí. Como te sentistes este ano comparado ca primeira, ca anterior vez? Boa, moito mellor, máis rápido, o sea, como con máis, sabes? O sea, A min díxome teu pai que estaba acojonado contigo. É o que me dixo. sí, Na sí, carreira, Así que ahora envenenado, non? Pero bueno, xa sabes máis ou menos en que curvas hai que pisar un pouquiño máis o freno e en que curvas menos, sí, non? en Penouco sobre todo hai que pisar máis. Moi ben, moi ben. Veña, Martín, deixame unha última pregunta para Xavi. Claro que sí. Porque Xavi, o mesmo que Pablo, o gañador, pois tamén se manexa en distintos tipos de carreiras, velocidade, o karting, e volvo a preguntar yo mismo, que é o que máis mola? As carrilanas, non? E se non fora tamén mo dirías? Claro, Sí, pero o que Claro máis que mola é as carrilanas. moitísimo. Porque é en máis esteiro igual. ou porque son as carrilanas? Porque son as carrilanas e son en esteiro. Cantos anos máis pensas seguir? Ou xa te retiras este ano? Non há moitos anos máis. Cantos? Pois non sei. Hasta chegar a edad de teu pai e 30 anos máis? Non, Firmas non, aquí 10 anos máis. 10 anos máis? Oh, debe de desgastar moito eso, non? Xa, Sí. Acabas o fin de semana cansado? home. Agora non queres falar durante 15 días, non queres saber nada de tornillos, arandelas, nin de tarujos, non? Non, non, non. Por nada deso. Cal é o teu planning para os próximos días? Estar tranquilo. Aí estamos, porque é un tipo tranquilo. Seu pai era bastante máis nervioso, pero ele é un tipo tranquilo. Aí están Xavi e Martín. Grande traballo, rapaces. Ahora a disfrutar, que o gañáchedes, e a seguir disfrutando da festa das carrilanas. Chao. Aí lle vedes o futuro que é presente, porque xa son presente, porque como baixan, eu coido que quedou bastante claro que o nivel non ten outra que medrar, porque o nivel vai a máis a cada ano, que se corrixen cousas, Bar Carrilo. Aí temos, debe ser Natalia, des o Bar Carrilo. O Bar Carrilo en Uía, que vos vou dicir, que é un sitio terrible, hombre, que a posta de sol no Carrilo, se estás empezando cunha parella, estás nese momento tonto, tes que ir a ver a posta de sol no Carrilo, que ela quere un agua mineral e ti que es un sol e sombra. Bueno, pois haberá que entenderse porque é o que vos queda, pero a posta de sol sempre computa en positivo. Bueno, pois o Bar Carrilo, xa na entrada de Esteiro, ti ves o Freixo e xa ves a paisaxe, e xa ves o Bar Carrilo aí a man direita, é unha parada obrigatoria. E as croquetas de xamón e queso, que eu dibullo as croquetas de xamón e queso do Carrilo que mete medo. A ver que non sei, Natalia. Taru, o teu micro escoítase moi baixo. Bueno, pois iremoslo aos amigos de Aleuto, que agora o meu micro escoítase moi baixo. E sigo lembrándovos que podedes enviar whatsapps ao 636 969745. Ollo o peluco e son as 6:43, é dicir que tampouco falta moito para que chegue a segunda das probas. Lembramos o guión aí polas 7, uns minutos arriba, uns minutos en baixo, a saída das lentas e despois, non, 7 non. Bueno, agora que son as 7 menos cuarto, bótalle para 7 menos algo. Sempre, isto é moi importante, cunha hora menos en Fuerteventura. Coido que vai haber unha entrada dun vídeo que yo tendes que ver. Unha, e iso é o máis importante, por non mirarme sempre a jeta a min, porque teño cara de pordiosero, pero outra por o que o vídeo engloba en sí. Así que o que fan os profesionales da televisión sempre, voulle largar eso que tanta ilu me fai de dentro vídeo. Dentro un pouco, eu que xa. Vanllo chantar.
ello tendes. Está de saber un vídeo no que se ve a entrada para os concertos, sabedes, festa absolutamente familiar, tamén para os concertos maiores, rapaces, quen non quere ver a Nove Louro aos Rapans, non é para un sector de edad restringido, queren ir os meus fillos que mo poñen no coche a todas as horas, queren ir tamén os pais, e os avós, e a calidade dos concertos, de ninguna estreixadura, bueno, maravilloso, maravilloso. Un orgullo para Esteiro, só dixen hai un anaco, un orgullo para toda a comarca, eu coido que para toda Galicia, unha festa dunhas dimensións que... Unha festa que bota por fora, que moitas veces o fallo que un sente impotencia é non dar abasto con todo. Eu estaba onte exercitándome nas labouras do taxismo, donde dun tempo a esta parte teño a ben prodigarme, e non daba abasto. Viraba a pocha, como a iso calquera outra cousa. Eu imagínome en quen estaba poñendo copas nun bar en Esteiro, Cristo bendito. E que vos digo dos concertos? Os concertos son unha barbaridade, é todo, porque durante o día pois o espacio para os rapaces, o espacio de artesanía, é moito máis que as carreiras xa de por sí son un reclamo e un atractivo, pero é moito máis que as carreiras, é unha fin de semana completa. Máis WhatsApps no 636-969745. Nótase en falta o Gato Negro. O Gato Negro está aí para estar cerrado, pero sí, tomábamos agora un Bittercast, non? Vaya, 2, que fai calor. Sí, que se nota, sí. Dicen eu que estamos que se achega a saída das lentas, botémolle para 7, non? Mais ou menos. Sí, tuvemos aí un percance pequeniño, que non salvo un sustiño de nada, que non pasou nada. Bueno, houve que dar asistencia a un neno, polo demais nada, pero claro, calquera asistencia, calquera saída de ambulancia, pista e baixar a calquera persona abaixo, pois, bueno, conleva un retraso pequeno no planning. Eu entendo que agora pasamos a 7 as lentas e iremos a 7:30 as rápidas. José, ti agora non estabas que por aspectos logísticos que tiñas que supervisar non pudeses oílo, pero falaron Xavi e Martín, os fillos de Fran e de David respectivamente. Son criaturas que naceron onte e non é solo como baixan. Fran, virás por aquí cando teñas unha hora, outas medo, virás por aquí. No, a Fran vamos lle preguntar 4 cousas, pero viñeron Xavi e máis Martín, os fillos de Fran e de David. E non é solo ben que baixan, é que, como falan, ti ves a un futbolista de fútbol que gana millóns de euros, que está no top, está che todo o tempo bueno, al final es en plan que el fútbol son 11 contra 11 y al final, que me contes algo, hombre. Estes chavales hasta están preparados para atender aos medios, macho. Sí, pero contáronche, que che contaron? Contáronme, menos historias personales sobre relacións sentimentales, contáronmo todo. Pois vaya, esas son as interesantes. É o que facía o loco de la colina nas súas entrevistas, sacaba os fíjados aos entrevistados. Sí, bueno, son nenos... Son rapaces que é un diva, que teñen a cabeza moi ben amueblada xa baixaron en varias edicións, pilotan eles directamente, ambos os dous, tanto o fillo de Fran como o fillo de David, e a verdad que disfrutan moito na baixada, e despois son nenos que son moi extrovertidos e podense dar declaracións de todo tipo. Non sei o que dixeron, pero bueno, a verdade é que sí que puderon sorprender. Vai caendo a tarde, xa o soliño por momentos nos dá unha tregua, xa entra unha brixiña que tamén se agradece, xa non estamos secando o sudor aí xa podemos quitar a sombrilla. Tanto non diría, deixa quedar un pouquiño máis. Eu hasta me atrevería a pedir unha agua, porque unha copa de coñá, que é políticamente incorrecta, non? Nos 80 na televisión, copa de coñá e pitillo na man, pero agora non, eso non se estila. Pero bueno, a xente aínda banea os abanicos, a xente aguanta estoicamente porque disfruta, aquí non hai prisas, todo ten que levar o seu percorrido temporal normal, e a xente abarrota. A xente abarrota, está abarrotado toda a entrada de meta, está abarrotado
Por arriba, según as imaxes que tiñamos de Barqueira e tal, tamén hai moita xente. Están os edificios todas as balconadas pois con xente polas ventanas, polos balcóns. Recuperamos eu creo que levamos un par de anos recuperando outra vez as gañas de ver carrilanas, de baixar, de público, aqueles primeiros anos onde se abarrotaba esteiro de xente, ategábase de xente para ver carrilanas. Despois, bueno, pois unha época que foi máis con menos público, o sea que tivemos un público, perdese un pouco de asistencia, pero levamos outra vez uns anos facendo, creo que coido que facendo ben, porque recuperamos o público, de verdad, que está encantado. Pasa aquí a tarde, ve baixar carrilanas, paso ben na meta, bueno, víveno igual, porque ao final cando cheguen as carrilanas casi un piloto máis, o terceiro piloto do evento. Hai máis WhatsApps no 636969745. Estou frejando casi no buso, como fai Galloso cando está no lugar, que ten a buseira e ten o micrófono chantado. Pois é algo parecido, porque me están dicindo aí, Vito, dime un WhatsApp, mándale un saludo a mi padre, es dueño del supermercado Claudio de Arriba, se llama Iván, porfa. Pois claro que sí, un saludo, Iván. Supermercados Claudio, que aí é onde vou comprar eu a Robalisa, malo repolo, a Rabisa e a Robalisa. Di, se os escucha mal en YouTube, el micrófono tuyo suena moi bajo, por eso o arrimei máis, a ver se agora se me... Pero están aí os amigos de Aleuto dándolle un plus. El micrófono tuyo suena muy bajo en comparación al otro, casi no se te escucha. Saludos. Igual me pegaron o cambiazo, porque estes son medio chipis, Xavi Piñero, Xavi e Martín pegaron o cambiazo, cambiaronme de micrófono. Mais WhatsApps, un saludo desde o Freixo de Fer. Moitas gracias pola retransmisión. Dende casa con resaca, xa non volvo a baixar a velas menudo domingo carrilanas e final do Mundial. Comentas ti tamén o partido, mellor ti que os a primeira. O Rivero. Non, eu non comento o partido. Eu en acabando aquí, se aínda sigo vivo, o que vou pedir é unha, só hai dúas opcións. Non se contempla Aquarios, non se contempla Ajo de Mondariz. Unha opción é o Felipe 2 paus e outra opción é o Carlos 3 paus. Non hai máis. Así que foquera paro co taxismo, o taxi quedou no Alboio, que ninguén me chame para andar no taxi. Quedache Felipe V por subir paus. Bueno, todo é probar, porque en eso no coñao son moi monárquico. No resto non tanto. Di Alvarito CV, hola Tom. Hola Tom. Pero quen é Tom aquí? Foguera, padre. Hola Tom, un saludo para Toño, que este ano non pudo vir, e o ano que ven non chegou a meta. Bueno, pois un saludo para él, claro que sí. O ano que ven, pois falaremos con él. E atención que a pregunta é enigmática, porque eu non tiña noticia. Jaja, que é un tío que está ao cabo da rúa, é un tío que se entera de todo antes de que as cousas pasen. Isto antes do conflito dos Balcáns. Saben a Primeira Guerra Mundial do ano 14 do siglo pasado, non? Cando lle pegaron un tiro ao archiduque do Imperio Austrohúngaro. Bueno, pois iso só sabía Jaja 15 días antes, 100 anos de nacer el, antes. Di Jaja, boas, Touriñán en Calbaixa, rápidas ou lentas, pero Touriñán está por aquí. Vaya, se está todo pregón. Pero como non me dice eso, macho? Pero pensei que estabas aí na Alameda tomándote un... Polas noites tan enfrascado no taxismo. Felipe III na Alameda. Eu acabei de traballar os 9 da mañán porque dicen non vos levo a ninguén máis. Voume deitar, que senón vai me dar un moqueo na carretera. Estuve aquí Touriñán todos pasando fin de semana, convidou a organización de carrilanas. Onte estuvo nos concertos, bueno, como todos, pues quere coñecer artistas, quería falar con eles, ten amistades con eles, con Derrapas, por exemplo, levase moi ben, e despois dou pregón, o noso pregoeiro. Bueno, Xosé Antonio Touriñán. E baixan nas lentas, que lle preguntei se baixaban nas rápidas e dixo, no, senón non baixo. Atención, que non queremos pedir detalle de ninguén, pero moito menos de Touri, a ver como vais e a ver se despois o temos aquí, se chega baixo San, que... cuidado con el, o mellor volvese loco e non toca o freno. Quedan segundos nada máis para que se dé a saída das lentas, que mira unha cámara e di lentas, pero lentas ondo pon. As
primeiras de lentas non teñen nada. Pois vamos a ver esa saída. Sae primeiro Alberto Dosil coa Jatilla, segundo José Ramón Priegue con a escudería unha carrilana de Carrilanas Esteiro da asociación. De terceiro David Saborido con a escudería Barracuda. Mira como lle dá grasa aí, tan, Sí. Eso é como que está sulfatando, pois está lle dando grasa. Importantísimo, importantísimo para que non queimen os eixes, para que non queimen rodas. Vemos aí as jarrapiñadas polo medio das carrilanas, siguen baixando, está aí o barrilete que traían desde, bueno, un barril que convertiron en carrilana fai anos, e a verdad que bastante ben, corre ben. Estas xa es de gerente, as de o proxecto da 11 que temos tamén para levar nenos con deficiencias visuais, vamos, xa acabou o pelotón de carrilanas lentas, vamos xa ao seguinte. Ai non, mira, queda aí Volato Robampera, non podía faltar, bueno. Aí creo que vaiche Touriñán dándolle o pedal da carrilana, como dicho, da fiadora. Bueno, pois aí hai un pique entre Volato e Touriñán que pode ser un baño de sangue, pero a ver, ao final pode que non chegue ao río. Estamos en plena retransmisión da baixada das carrilanas lentas, disfrutando desas maravillas de carrilanas. Mira, vai nesta, vai. Aí está Touriñán, sí. Era nesta. Aí tendes a Xosé Antonio Touriñán. Non sabía, cerrando. Vai envenenado, tío. Non é un coche escoba al uso. Se non quedas primeiro, queda último. Si, o importante é facer algo. Pues, se non leva o trofeo, leva a culler de madeira, non? Pois... Sí. Bueno, vai Touriñán aí o ralentí a cámara lenta, pero a cara de velocidade, que é o importante, sí. El leva unha cara de velocidade espectacular. E aquí vemos a cabeza da carreira. Sí, debe de ser Alberto Dosil da escudería Jatilla, vámonos a comprobar aquí agora máis adiante. Dorsal 55, xa entrando nas casas do Maio. Tenemos agora unha toma disto, aquí a temos en primeira visión, chegando ao Maio, enlazando nas enlazadas da curva da China. Esta é a curva da China, a verdad que esta carrilana non quedou nos postos para ir nas rápidas porque non cadrou, porque non cadrou, non quixo, que moitas veces clasificas e non queres, o sea, di, oye, non me meto aí. Sabedes, prácticamente co impulso casi, este repeito que moitas veces obriga a empurrar, isto casi co impulso. Con unha distancia importante respecto aos demais. Porque... Bueno, mira, esas bandeiras que lle dan unha aerodinámica terrible, que, sí. Aí as súas conxugadas loitando a la limón, todos en unha. Vemos como esta cámara nos indica quen vai a gañar a proba de lentas. Porque está a piques de chegar a carrilana que se perfila como gañadora. Sí, se non me equivoco, o treito final. Alberto Dosil, escudería Jatilla. Ainda seguimos no Maio. Este debe ser a segunda posición. Sí, carrilana baixando, aí baixa o proxecto, unha carrilana o proxecto da 11. Maravillosa idea que podían disfrutar tamén de todo o canto do Gran Prix de Carrilanas, rapaces e rapazas con visibilidade reducida que cando nos falaron aquí dixeron que foi unha experiencia para eles maravillosa. Aí chega bueno, que a elástica do Independiente pensei que era Carajillo nos mellores tempos, pero dorsal 49, José Ramón Priegue Mayo. Primeiro posto para José Ramón Priegue. Lentas daquela maneira. Incluso as indumentarias, así non se vai a apañar o millo, No. Bueno, pois, desde aquí tamén pedimos aplauso en meta, a xente que se agolpa en liña de meta, ese aplauso para todas as carrilanas que están chegando. Estas son as carrilanas máis rápidas na modalidade de lentas, e pouco a pouco van chegando tamén as obras mestras do mestre xerente. Sí, témolas no Museo de Carrilanas todo o ano. O noso museo é un museo vivo donde se usa, non é un museo onde non se pode tocar o que temos aí exposto, senón que se unha vez ao ano van, ou incluso máis, a outros eventos. Moi ben salvada. A chegada a meta.
en algúns casos co seu correspondente trompo, en outros cunha chegada pois máis de... Lentas relativamente. Lentas, bueno. Home, as que van chegando xa un pouco máis rezagadas, sí. Sí, Son sí. lentas en toda a expresión e amplitude. A parte de atrás, este é unha carrilana de gerente, vemos, bueno, non dá a sensación de tanta velocidade como as outras, pero bueno, traen o seu rimillo. Pois, na mentres, me vai chegar unha auga porque me prohibiron o Felipe 2 Paus e o Carlos 3 Paus expresamente mentras dure a retransmisión. Na mentres me van achegando unha auga, eu sigo vendo whatsapps que enviades o 636-969745 en pantalla. Seguides a ver carrilanas que están chegando nesta, lembramos, proba modalidade de carrilanas lentas. Bueno, con as caras de disfrute dos participantes. Mirade, esta bicicleta que estades a ver agora é a espada que Indurain gañou o récord da hora. Sei o que me digo. Diego Freire dinos saúdos dende a cantina da Comisión de Festas de Luci en Teo. Seguindo as carrilanas e despois a selección española. Estamos en festas, último día. Pois festón terrible aí en Teo. Podedes ir tomar un bitter cash, pero quen toca, hombre? Tocan os platinos a Coruña ou toca a Diango ou toca a Juan Bau? Quen toca na festa? Outro WhatsApp que estou vendo aí. Paula di, vendo a baixada desde o Bar Carrilo. Saúdos de Perico. Perico, aténdeme ben o tema que quizás se lle vai a vista para a paisaxe da ría, que me mires para a pantalla, hombre, que te estás perdendo todo o importante que está a acaecer e que non lle é pouco. Miren como empurra, miren como apretan os riles para sobrepasar ese repeito, encamiñarse a liña de meta, donde xa lle queda desde aí, desde onde viron, pois cousa de 400 metros, non sei, estou me tirando rollo porque eu calculando son como eses homes que din a miña mide esas xeracións moitas veces. Mirade que maravilla. Eu calo e deixo vos Benito de Pura, creo, se non me equivoco. Sí, é Beni, sí. É Beni, sí. Baixando ca familia, que é o intríngulis das lentas, poder baixar e disfrutar ca familia nunha modalidade tranquila, donde, bueno, non teñen esos picos de velocidade, esa intensidade que teñen a categoría raíña, e podes baixar tranquilamente, como baixa Touriñán ou como baixa ahora Benito de Pura. Mira, todos a turrar pola carrilana. Na parte esta, que hoy tan lento, pois temos que ver a Xosé Touriñán se anima tamén a empurrala. A todo isto Touriñán chegou abaixo, está vivo aínda ou que pasa con él? Porque seguramente foi temerario, foi kamikaze, como as avionetas que escachaban en Pearl Harbor contra as Jamelas. Ten posibilidades de quedar último ou penúltimo. Sí. Estou me comendo as uñas os pés. Estamos intrigados a ver a posición. Volato ven aí. Sí, Volato entrando co cabalo, non ubiquei. Aí, este o barco, aí me parecía. Volato Robampera, que tempazo estratosférico. Bien, Volato. É que vamos, non hai ano que falle. Bueno, algunha vez se ten quedado no camiño, pero é que é lei de vida, pero que maneira de medir o peralte da curva. Que magnífica carreira acaba de perfilar Volato Robampera de impacto, Apreta, empurra aí, hombre. Empujando Marcelo, Quitos, David, que tamén teñen que estar ollo a visor, porque é un sitio para estar moi concentrado tamén. A xente de organización que está en meta. Sí, levan anos. Isto non se pode poñer calquera. Na meta hai que ser moi rápido quitando as carrilanas do medio, porque no momento que quitas unha 23, entón tes que deixar eso listo e rápido. Bueno, levan moitos anos facendo, a verdade que non se pode estar máis orgullosos do equipo, porque, bueno, é un traballón, é un traballo importantísimo aquí na meta para retirar carrilanas e despexar a chegada. O trompo está moi ben, pero o trompo é un problema porque queda aí, as carrilanas siguen baixando e frenalas algunhas é moi complicado. Hai moito traballo por detrás que non se ve, é imprescindible para que as cousas saian ben, porque a infraestructura
e a dimensión, a envergadura que ten unha celebración como esta, bueno, palabras maiores. Lembro vos o número para enviarnos WhatsApp e contarnos o que queirades, 636-96-9745, e aí chega Beni de Pura ca familia e chegan a meta. Estáme chamando o meu amigo Brais, que ao mellor quere que practiquemos taxismo. Brais, agora mesmo que alguén che diga que non estou operativo. Oxe, tío, non estou operativo e vai conducir pois outra xente tamén adicta ao taxismo. Nos, agora mesmo que nos parte a tarde. Non sei se son as últimas, José, ou... Eu creo que a última que tiñamos era bien a Touriñá, me parece. Que Chegou estaba Touriñán? cerrando. Non. E este non. Non este Touriñán, sí. Pero leva unha lata de cerveza na man, tío. En serio? No, é o móvil, é o móvil. Ah, sí, aí o móvil. tema se estaba grabando, bueno, Bueno. casi non se Está reventa a o piques de circuito. infartar. O seu corazón late tan apresa, é un tipo moi nervioso, e o seu corazón late tan apresa que podería ter un infarto. Xosé Antonio Touriñán, que alegría telo aquí. Un ratiño Sí, aquí. que alegría telo Voucho aquí. buscar para que podas entrevistalo un momento, as súas sensacións como primeiro como carrilaneiro. Aquí lle ven, aquí o vemos vir. Que alegría ver a Touriñán. Touri, por favor. Como está? Aquí estamos sudando a jota jorda, non penses que sois os únicos que pasastes calor. Acomódate aí un segundo, home, contanos aí. Porque a experiencia, eu xa vos digo, era como as avionetas que escachaban as gemelas en Pearl Harbor. Espectacular. Era kamikaze. Fixemos o que poidemos, a verdad que a mecánica tampouco nos axudou, íbamos con Aston Martin. Pois somos un pouco como a Fernando Alonso. Que maravilla, que ben pasamos. Como te las pulsacións? A canto vas? Non sei, non medín, pero vai a topísimo isto, a verdad que é moi divertido. Bueno, que festaza tedes, macho. A que levabas de copi? A miña muller, que hai que traballar, verá que tiraba do freno, porque eu cos kilos que levo hai que tirar do freno, É quen che ten que poñer o freno algunhas veces, non? Sempre, gracias a ela todo eso. Non era saber onde me embalo eu, embálome moitísimo. É a primeira vez en Esteiro, na festa É a primeira vez. En Esteiro non, pero nas festas da Carrilana sí, é a primeira vez que estamos aquí e non será a última, segurísimo. Bueno, como foi? Vístelo o pregón e a xornada de hoxe? A ver, danos unha impresión do rollo. Bueno, é o que che digo, tedes un festivalón, quer dizer, tedes unha festa enorme co das Carrilanas, tedes un festival increíble, sobre todo pola xente, polo ambiente que hai tan divertido, tan bonito, xente de todas as idades, pasamos moi ben. Artistas de aquí, de arredor, que están petando por todo o universo, é que sodes a hostia. Se lle queredes dicir algo a Touriñán que vai a marchar en 0, 636-969745, hai que bulir, hai que espabilar e apurar a baja. Queimei che vivo aí cando che vin pola chegar a meta, porque vin, pero este tío trae unha lata de cerveza na man, pero é Skol, é Lager, pero era o teléfono. Viña co teléfono para que me quede un pouco recordo, xa sei que son un pouco inconsciente, pero bueno, pido disculpas á organización e todo isto, pero para que me quede para sempre. Pero a verdad que é unha chulada. A impresión de baixar por Penoucos con toda esa xente aí arriba que conta, Matío. Pois é o que che digo, era a primeira vez, tocounos e lógicamente hai que vir nas carrilanas lentas, que é un disfrute, a verdade está cheo o recorrido de xente aí de festa e animando, pero cando estás encima queres adiantar, queres correr máis, queres que che deixen adiantar o outro, claro. Pois era cada un no seu ritmo, non se pode pasar un, entón queda cho o justiño de un pouco máis rápido, como sería vir un pouco máis rápido, non? E sudamos moito, fai moito calor lá arriba tamén. Este home pegoulle fuerte ao balomano de chaval moito tempo, pero non era unha adrenalina tan venenosa. No, que va, non ten nada que ver con isto. Había esta pasividade. Había pasivo aquí, moito so horizontal. Aquí hasta nas lentas traes adrenalina, traes alegría, é verdad que se fai corto, que che daría ganas de volveme a subir para arriba que quero baixar 20 veces. Nada, non sei, que é unha maravilla, unha fantasía, tedes unha festa. Volvo a repetir, xa sei que todo o mundo dirá non vou vir a falar mal, pero é imposible falar mal, mancho, porque a xente da organización pasa que o sombreiro, xente amable, cariñosa, que tuveron pendentes de nós todo fin de semana,
así que ojalá dure isto 100.000 anos máis, non sei se poderá, e ao mellor despois hai que vir con foguetes espaciales ou calquer cousa destas, pero molaría seguir baixando en carrilanas de madeira, aínda que veñan os marcianos, se é o futuro, e andemos polo aire, será maravilloso. Ainda entón li eu no xornal unha entrevista a Xosé Antonio Touriñán e contabas que coño, hai algúns papeles que a min como a cando hasta eso non lle dabas o de galán, non? Pois di que ten cara de boa persona e que non lle dan un papel de malo, de matón. Sí. Home, algún damo, A cara de velocidade que traías por aí abaixo, eso teñen que ver, Unha locura, a verdad que si, algún damo, home, tamén fago algún papel que non son alá moi boa peza, pero bueno, sempre así de coñero, pero dicía porque a verdad que fixen un par de castings, fixen máis, pero dos últimos, Touri está moi ben, pero tes cara de bo tipo, macho, e era para facer de malo cabrón. De vez en cando hai que roubar nun banco ou facer algo de mal, porque senón se ache encasillan aí. Pero non hai problema, eu encantado, encantado. Eu creo que ten cara de bo son os que fan as peores maldades, hai que ter cuidado con eles, sabes? Entón, pois, nada. Estou moi contento, estou currando un montón, así que ainda que non me den os papeles de malo malísimo, que me den os de medio malo, non hai problema ningún, e seguir facendo comedia, que nos coñecimos fai moitos anos cando empezábamos, eu polo menos, ti xa, supoño que xa levabas algo de tempo facendo aquelo, dos monólogos e todo. Eu salto como espontáneo nas corridas de touros. Tan divertido aquelo, xa fai moitos anos, 20 moitos anos xa, tío. É que parece que somos, por veces sentímonos adolescentes, pero vannos caendo en riba, Xa non, Miguel, xa non, que va. Xosé Antonio Touriñán, eu profeso unha admiración enorme, ríome moitísimo cando che vexo pola televisión, cando che vía nos monólogos tamén me parto a caixa, e só fajo eu, faino todo Cristo bendito, porque non hai outra, porque ele é así, ten esa naturalidade e ten ese don, e nós admirámosche moitísimo, e para nós é un honor enorme e unha alegría tan grande como un outeiro tercheos aquí, así que sigue disfrutando de gracias todo. Por todo, sabes, cansome de alabarvos, de volverei 1000 veces a Esteiro sempre que poida, porque pasámoslo moi ben, ademais viñe ca familia, divertímonos en familia moitísimo, que é unha festa, é un festival para divertirse de xente de todas as idades, así que non poden vir moitos máis, non anunciar moito máis, porque xa tamén isto, ostras, ten un límite, non? Sí. Pero é un festón e sin ser en festa volverei por suposto 1000 veces por aquí. Estarás na túa casa, Touri. Que saia todo ben, que como se di nesto tamén, que ninguén leve un golpe, non que sea unha rozaduriña, unha rascaduriña tamén, e que saia todo ben, e nada, 1000 anos máis para as carrilanas de Esteiro. Moitísimas gracias, Xosé Antonio Touriñán. Que dicir, non? Que ti zapateo por onde ti ves, que iso non escacha, O vaso sí que hai que ter cuidado con ele sempre. O vaso de Felipe Dous Paus ten que quedar ben estivado. Aí estaba Xosé Antonio Touriñán, que hoxe pois foi unha peza importantísima tamén, que viveu a experiencia como en anos anteriores Luis Taera, como Miguel de Lira, como tantas persoas que vedes a cotío pois na televisión, no teatro, nas artes escénicas que lle din. Xente moi valiosa e xente que hai que cuidar. Aquí veñen xente de Carbonilla Cero e quero lle dar bola porque eu xa nos adestramentos o venres, os de Carbonilla Cero teñen non sei cantas carrilanas e van todos na llama, tío. Ti tes cara de chamarte Joaquín, pero o mellor non te chamas Joaquín. Parecido. Como te chamas? Juan Carlos. Juan Carlos Serafín Joaquín. Juan Carlos, que tal a baixada? Bueno, non poden chegar abaixo. Que pasou? Que meu compañeiro, un amigo chamado Aitor que iba co seu pai, meteronse mediante, entonces frenei moito e esa carrilada que é prestada, pois foise moito por lado e di unha volta. A culpa foi de Aitor? Bueno, non, pobriño. Ti, non? Estou che vendo, tío. Foi culpa túa, seguro. Eu non estaba ali, pero ti tiñas gana de terminar, sabía la presión, porque é como na peli de Arnold Schwarzenegger, dixenlle, termina, Aitor. Pois iso quiso terminar. Non me quixo deixar ganar. Pois ese pique eu creo que é por culpa das chavalas, que querche levantar as nasas. Si, hombre, quere ganarme, que eu non gane para roubar máis chavalas. Que tal vivir a festa das carrilanas en Esteiro para Carbonilla Cero? Ben, cada ano moito mellor e sempre viva a Carbonilla. A Carbonilla levades vindo unha carrada de anos. Ti ainda es pequeno, ainda non virás tanto, pero eu levo vindo de todos os anos desde 2014, menos o ano pasado que non puido haber carrilanas.
A proba deste ano, que como ya vistes? Porque o que me contas é máis entre unhas cousas e outras, estaba de infarto, Sí, ben, o viernes non pudimos vir porque meu pai, o ganador das rápidas, casi todos os anos, Andrés Sández, aínda non tiña acabado a carrilana, entonces como el non tiña acabado a carrilana non pudimos vir ás probas do viernes. Viñamos sábado xa a mediodía e mentras que eu baixaba, el arreglaba a carrilana arriba. Foi polo Freixo e mentras que arreglaba a carrilana, lentas e nenos baixaban nas carrilanas. Enséñalle aí a cámara como te o cóbado, ti viste, tío? Isto tiño eu cando andaba moito empinando nas barras dos bares o Felipe dos Paus e o Carlos Tres Paus, pero iso é un Conan que levou, que parece o brazalete do capitán do Sporting da Transilvania, pero non lle é. Que tú vestes aí? Pois nada, eu polo pouco que vin, porque antes doíame moito, tiña todo raspado e tiña un burato que se me vía a carne. E curaban falso. Sí. Pois baixanlle tamén o Se Carbonilla Cero. Eu o viernes quedei pasmado, o pasado venres o Se Carbonilla Cero non había carrilana que baixara a modo, macho. Bueno, sí, tamén no top este 15 que subeche desas redes sociales, a maioría de todos, como somos os mellores, casi todos estaban no top 15. Está ben, non? Sí. E por ano que? Por ano máis? Por ano máis, vanse vir unhas sorpresiñas con a xente daqui de Esteiro. Queres saludar al gen e avanzarnos algo das sorpresiñas? Sí, con Xian vamos facer unha carrilana. Con Xian de tal? Ou con Xian? Con Xian o que lle deixaron a carrilana aquí. Bueno, pois xa me enterarei quen é ese Xian e que tipo de carrilana é, porque o mellor é supersónica, non? Sí, vai ser... Vamos a facer os de Carbonilla Cero, parecida a nosa asociación. Moi ben. Moitos parabéns, disfrutádeo hasta o último minuto, e por ano queremos vos aquí, Sí. Ainda que vos inviten a un fin de semana en Punta Cana, hai que estar aquí, non? Sí. Aí estás ti. Moitas grazas, igualmente. Mándalle vir a Aitor, tío. Aitor, ven pa aquí. Porque a pregunta que lle temos que formular, seguro que vos la formulachedes vos 70 veces, non? É un enigma cotiá que torpedea os nosos propósitos de omnisciencia. Aitor, como se di o teu nome? Aitor ou Aitor? Aitor. Aitor, non? Sí. E como levas a presión de que che este cargando o teu amigo da alma, o teu mellor amigo, iso é que che vai marchar ca moza calquer día, que che este metendo as culpas do Conan de hoxe, tío? Home, o moi parvo meteus mediante. Que quero que lle faja? Para que te lle meteste diante? Para enseñarlle un nick que é moi bonito ou que? Como foi? No, a ver, pois nos íbamos baixando, pois tiñamos unha carrilana que nos deixaron, que é bastante rápida, pois íbamos baixando, na pole tuvimos un problema, entonces íbamos atrás de todo, tiñamos que ir adiantando, cruzousenos diante, adiantámoslo por o lado, escoitamos algo. O meu pai escoitou algo, pero eu non sabía, eu seguín tirando, pero bueno, agora está mal do brazo e dache pena, non? Si, unha pouca. Oi, sabes poñer cara de pena moi ben, cara de buiño, eso as chavalas, eso vai ser maná. Digo xo mismo que a Juan Carlos, por o ano queremos vos aquí, Sí. Preparaos? Sí. Xa estáis pensando no ano que ven, xa tendes o modo Focus Carrilanas concentrados, Sí. No disco duro? Sí. Queres mandarlle un saludo al gen? A meu pai. Dille algo aí. Dille que se poña a traballar, non? No, el xa traballa moito, sí. Traballa ou fai que traballa? No, traballa. Dis ti? Sí. Bueno, mándalle un saludo, lo. Ala, papá. Quereche moito, papá, quereche espeso. Veña, chavales, a disfrutar da festa. Igualmente. É unha alegría ter tamén aos amigos de Carbonilla Cero un ano tras outro. O traballo que fan tamén é bestial. E as carrilanas que traen e como pilotan para darlles de comer aparte. Carbonilla Cero. Prácticamente esteiránse a adopción, hai que darlle xa o permiso de natalidade ou como lle chame, non? Encabronalos en Esteiro. Asteirana. Que é a palabra, sí, por usar termos científicos. Pois non sei cantos anos levan baixando, pero xa levan, igual, home, non viñeron as primeiras edicións, pero igual estamos falando de 10, 15 anos que non fallan, son aférrimos a festa.
E cada vez traen máis carrilanas, eu cada vez que teño que facer inscripcións véñeme en tropel, digo, oye, mira. No, hai máis xente de Carbonilla Cero que o venres nos adestramentos, o sábado na pole dixen carrilana de Carbonilla Cero que vais a modo non a saben facer, macho. Non a saben facer. Son de raza envenenada, van on fire. Máis WhatsApps no 636969745. Está dicindo Chema, boas de novo, agora sí que se oe genial, xa lle baixei un par de puntos aos auriculares. Ben, porque iba a empezar a grito pelao, pero ahora vou manter esa tranquilidade que me caracteriza. Estamos sintindo a megafonía que avisa de que... Ahora son as rápidas. O que vistes ahora non é nada. O que vistes ahora é borralla, non. Pero é pecata minuta comparado ca velocidade que alcanzan as carrilanas rápidas. Está dicindo Marcelo que ven aí a carreira das rápidas e, por suposto, toda a xente pois ten que estar ben ubicada en posición segura, como sempre insistimos no tema. Eu non paro de sudar xa entre unha cousa e outra. Eu que che quería quitar a sombrilla. Estamos máis guapos así porque nos dá un tono moreno que parece que acabamos de chegar de Lanzarote. Moreno obrero. Sí, pero pois categoría estrela, categoría das rápidas. A Xeilana de Anxo Gómez, Fran Maceiras vai baixar na Faxela, outro Carbonilla Cero, Rafael Lueiro. Os tres primeiros clasificados na pole position de onte. Aquí está difícil. Aquí Anxo creo que ten moita ventaxa na saída, sobre todo porque ten copiloto. Maceiras, ao ser carrilana de unha persoa... É o que te iba a preguntar. Ter por detrás, refírome na posición inmediatamente detrás túa, é dicir, no segundo lugar, a unha carrilana de un, iso que lle aporta, en que modifica a estrategia do que sale na primeira posición? Pois ten moita ventaxa Anxo, porque non ten que empurrar. Anxo vai xa sentado no copi de piloto, o copiloto donde fai todo o traballo da carrilana, poñendo a andar nos primeiros metros. Fran Maceiras vai ter que facer todo el, poñer a carrilana en funcionamento, a que colla inercia, e unha vez que a carrilana comeza a andar, subirse ao cockpit, sentarse e empezar a carreira para el. O cal dalle unha gran ventaxa a Anxo Gómez neste caso. Complicado nos primeiros complicado metros. Ou imposible para Fran? Vámoslo deixar en complicado, porque a carrilana de Fran vai moi ben, pero claro, Anxo fixo o mellor tempo. Esa é outra. A carrilana seguramente tamén seña que máis anda, a priori. Claro. O piloto xa ten detrás o que ten detrás. Pero para o segundo e o terceiro pois é unha incógnita como enfocar a carreira, que propósitos ter, que ambición ter. Claro, temos a Carbonilla Cero que pode adiantalo nos primeiros metros a Fran, pero que despois igual porque a Fran lle anda ben a carrilana, porque lle corre, unha vez que se suba a pilotala se doulle bastante inercia nos primeiros metros, pode recuperar eses metros que lle adiantaron, que lle gañaron co copiloto. Vai non ter complicado neses primeiros metriños, pero bueno, non é imposible porque, bueno, anda ben. El dixo que a súa carrilana vai ben, que se sinte seguro, que se lle agarran as curvas, e o que estaba protestando todo o mundo nestes nos adestramentos libres do venres e onte na pole position é que como asfaltaron a parte da pista, anchearon a carretera que non está moi preparada, as carrilanas non se agarran o que se estaba agarrando estes anos anteriores, e claro, Fran dixo que se sentía moi a gusto. Pois, bueno, estamos manexando no terreo da conxetura, pero hai moitas máis variables que se poden dar, que lle dá tombo a calquer vaticinio, pode pasar mil cousas, pode gañar o quinto. Pero, claro, o favoritismo de Anxo Gómez por múltiples factores é obvio e evidente. Estou vendo máis WhatsApps no 636969745. Valeriano está dicindo, Manu, o tramo de Penoucos non se ve, ten medo o dron.
Eso é como os Balcáns, tío. Eso, sabes que a orografía condiciona moita da capacidade de grabación. Que che vou a dicir a ti, que eras o que eras cámara no programa Saturno de Jesús Hermida. Un saúdo que di Luzazo. Un saúdo carrilaneiros e carrilaneiras que le dicía que volvan estas maravillosas festas únicas no mundo como o lugar no que se fan. Viva Esteiro. Un saúdo para os meus amigos do Temple e tamén para a miña prima Elba Gina e o meu primo Lucho Portuano que este ano non puideron estar aquí. Vivan as carrilanas para sempre. Son Lucas. Pois un saúdo Lucas e aquí está o gran Gonzalo Brea, un dos profes sobranceiros que tuvemos a suerte de ter profesores, Xosé Agrelo, tuvemos profesores que nos... Os defectos que temos Franco Fábrica non son culpa dos profesores que tuvemos, pois nesa xeración benvindo Gonzalo Brea, que non lle fai, vamos, que está ao nivel deses grandes profesores que nos criaron as xeracións que xa estamos máis talluditos. Gonzalo, ademais, é un cantante que dá justo sentilo cantar, pero vamos a ver que non sei, porque ao mellor o que nos di agora é indecoroso ou improcedente. Vamos a ver que di Gonzalo, di. Agora sí que se escoita. Parabéns polas entrevistas, Manu. Gonzalo, tío, dinos algo máis, porque algo con chicha. Por exemplo, un novo maxi single cunha letra corrosiva. Para cando un tema chamado Gibraltar catalán ou algo así realmente atrevido, Faime manager porque encauzo a túa carreira cara a outro sendeiro, outro derroteiro totalmente diferente. Unha aperta, Gonzalo, unha aperta forte para ti e para toda a xente que nos está a ver a través da emisión streaming. WhatsApp so 636-969745. Vou mirar o peluco. Teño que poñer xa gafas ou lentillas ou supositorios ou algo, 7:20 algo, non? 7:20 algo da tarde. 7:25. Bueno, pois non tardará a probar rápidas, que lóxicamente precisa tamén dun pouquiño máis de tempo, porque calquer pequeno detalle pois pode ter repercusión e hai que ter todo ao milímetro medido. Hai que ter todo ao milímetro, teñen que estar as ambulancias posicionadas no sitio, o público acaba de sair o coche que temos para a xestión da pista, ten que estar posicionado tamén, non pode haber invasión na carretera. E unha vez que este todo en orden e que o coche de ok, procederase. Eu entendo que será as horas 7:30 aproximadamente. Tempo temos para que nos fales un pouco de unha pregunta que tamén todo o mundo se está a formular a esta hora. The Rapids ou Nove Louro? Non dá tempo a pensar. Si queda así, hai que preguntar. Iso é unha guerra. Cando eu era chaval había unha guerra entre Europe e Bon Jovi, para os poperos entre Durán Durán e Spandau Ballet. The Rapids ou Nove Louro? Eso hai que preguntarlle aos seus pais. A ver a quen elixe, que sempre di que éramos os dous igual. Obligarlle a un pai a escoller entre un fillo e outro, eso xa bastante teñen que a herencia, porque cando chega o momento da herencia xa non vai quedar outra. Proxectos distintos. The Rapids fai unha música totalmente distinta a Nove Louro. Nove Louro é un xénero máis urbano, mentras The Rapids é un indie roqueiro garas, igual non tanto garas, pero si un indie roqueiro ainda da bella escuela, onde hai unhas guitarras de verdade que sonan e tal. Pero Nove Louro funciona moi ben entre a xuventude, entre os 16, 15 anos hasta os 22, e The Rapids ten un abanico moito máis grande. Ambos os dous son proxectos maravillosos. Bueno, eu que xa son medio purilo, escollería The Rapids porque por o estilo de música, pero últimamente estáme entrando moito urbano. Sabes que teño unha espiña clavada e por eso canto, para que me escoites. Pam, pa, pa, pam. Pam, pa, pa, pam. Pois, os meus fillos están on fire con The Rapids e Nove Louro, e o de onte antonte, que concertos, non? Sí, temos aí unhas imaxes que se nos poñen os compañeros de Daleuto, do que foi un resume destes días. Podemos ver que Esteiro foi unha locura. Non sei se temos preparadas esas imaxes. Fervedero de xente. Bueno, vamos dar a saída en breve, co cal o mellor temos que esperar, porque estou vendo xa
os pilotos. Vemos a Fran, como dicíamos, de pé para darlle o empurrón a Carrilana, mentras Anxo se está sentado no cockpit. É o que vai lastrar esta hora. Respiramos esa tensión que hai aí arriba. 3-4 minutiños. Chega aquí abaixo. 3-4 minutiños son intensos. Esos incómodos silencios e a peli de Pulp Fiction, pois eso é o que están vivindo aí arriba arestora, porque hai moito en xogo. E vemos a posición de Fran, vemos Fran que colle bastante ben. Está salindo ben, Fran. Sí, non se sentou tampouco. No, pero bueno, van a par. E coido que Anxo vai a manter a primeira posición. Agora lo vamos a confirmar. Saeu a proba das carrilanas rápidas. Fixo moi ben Fran, fixo unha saída estupenda, empurrou moi ben. Bueno, se lle dá guerras, será porque vai ser unha carreira moi bonita e será unha competición moi bonita. Vamos a ver nesta curva, o Bugatti, obra mestra. Sí. Manésase noutro espazo temporal, que vos vou dicir. Sí. Eso pesa moito. Bueno, a ver nesta curva se vemos a unha referencia que nos sirve. Sí, está. E a ver se Anxo Gómez conserva a primeira posición. Veremoslo agora en breve. Veremos como chegan a U. Lembramos a pole position con un 57 para Anxo Gómez, Caseilana. Anxo Gómez e o seu copiloto Anxo Camaño. Están pegados. Sí, mantense Anxo Gómez na primeira posición. Consélasenos aí máis complicado, o dron sempre foi... Parece unha loita polo de agora entre dous. Sí. Pero bueno, aínda queda circuito para recuperar posicións. A terceira e a cuarta praza tamén van nunha bonita disputa. Interior, que unha pasada interior moi limpa, moi bonita. A ver se chegamos... Lóxicamente hai pausas. Sí, o streaming do dron non temos tanta conexión no moto como quixéramos. Aquí estamos a piques de chegarse ás primeiras casas da Calle do Sol. Vamos a ver. Uf, como van. Carbonilla tamén está metido de terceiro. Bueno, que loita. Hai 4 carrilanas agora mesmo con todas as opcións. Están entrando que o dron xa nin lle dá. O sea, nin lle dá. Bueno, vanse cheirando a lento. Ui, que adiantamento é saída. Anxo, parece que é Anxo, non? Bueno, parece máis corpulento, pero sí, agora Jorge, pode ser. Pode ser Jorge, Jorge non é unha sílfide. Bueno, de Anxo a Jorge hai moita diferencia. É unha saída que non ten repercusión de ningún tipo a nivel que non se magoaron, pero pero bueno, quedan fora xa da loita. Vale, están pasando ben, agora xa veñen máis na vindeira toma xa vamos a ver o que é o veredicto final. Vamos ver quen entra, quen é o campeón. Se é o cuarto triunfo para Anxo Gómez, empatado e a Seilana ou non. Vamos a ver. Uf. Está entrando moi preto. Sí. Bueno, sí. Sí, Anxo. Sí, parece que Anxo Gómez, dorsal número 1, triunfo para Anxo Gómez, Anxo Camaño, escudería Seilana. Cuarto triunfo, euforia, Carbonilla cero. E loucura, e aí vemos os derrapes, o festival de derrapes. Pois Fran debeuse quedar, porque Carbonilla cero entrou segundo, Martín José Míguez, que salía moi atrás. Aí chega Ramón do Camarón, o Bustamante do tramo tamén. Unha que emborca arriba doutra. E o olor inconfundible da roda queimada que xa tamén nos posúe. Uf. Que chegada. Esta chegada. Que chegada. Cuidado, Bueno, intentamos que os que o estades a ver na retransmisión o vivirades con toda a intensidade posible, pero evidentemente podedes vos dar conta que non ten comparación co estar aquí. Acabamos de ver unha chegada impresionante. Primeira posición, Anxo Gómez, Anxo Camaño, escudería a Seilana. Se non nos equivoque, me van a corregir os meus compañeiros posteriormente. Dorsal 51 de Carbonilla 0 foi... No, perdón, creo que foi 51, se non me equivoco. Ahora sí, Andrés Suárez me parece, segundo. Estos tempos, despois xa non lo confirman os nosos compañeiros. Son as 7:33 minutos, acaban de chegar a meta. E aí ven Jorge que se
Jorge facendo de Jorge. Entrou como un elefante nunha cacharrería o torpedo de Solleiros. Aí entrou Jorge Priegue, competidor nato, atorrabo todo de touro, saída aí contra as alpacas na Rúa do Sol, pero mira, outra vez de volta para Antropiche e abaixo. Bueno, será interesante tamén falar con Jorge, porque tamén el tuvo que vivir unha carreira impactante, Así que nada, vamos a ter protagonistas, vamos a ter os gañadores, os anxos. Unha vez máis, cuarto rivalidade a título. Pois sí, agora mesmo, se non nos enganamos, que despois o teremos que confirmar, pero 4 triunfos para Fran Piñeiro, 4 triunfos para Anxo Gómez. Fran Piñeiro e Anxo Gómez, 4-4, sí. Se non estou equivocado, están empatados. Aí chega Fran Maceiras. Vai ter que volver a competir Fran de novo, volver a coller a Carrilana. Bueno, carreirón. Acabamos de vivir un auténtico carreirón emocionante, vertiginoso, e bueno, cun final, cun desenlace tamén incerto hasta o último segundo. E bueno, eso queda un que non cabe na cuncha cando o colofón Sí, víamos agora así, a muller do segundo aquí toda contenta, que acaba de decir o segundo meu home. Toda contenta pola posición. Sí, a verdad que foi unha baixada en principio limpia, moi ben, rápida. O que perdín é a Fran. Non sei, debe quedar por romper ou... Bueno, a Fran estou no vendo desde aquí. Entonces sí. Esa nos contará agora como foi que se está fundindo nun abrazo con Jorge Priegue. Pois eles teñen unha amizade moi Jorge fraternal. Que se saleu 2 veces. Saleuse arriba e abaixo levou as vallas. Viña carrabia no buso. Viña carrabia no buso, sí. Habería que escoitalo falar mentras viña baixando nos últimos metros. Seguramente decía, me cachis, jopelines, voto abríos. Pode o ser, que se di nestes casos. Pode ser dos millores pilotos que hai, e a verdad que só ten mala que sorte. Sí, ten un segundo posto, un terceiro posto, creo que segundo, que tamén o fixo moi feliz, pero claro, el sabe que calquer día é o seu día. Sí, calquera día, pero bueno, tamén... Porque o que segue, consegue. Sí, pero bueno, ten moitas salidas, é moi bueno, moi rápido, pero bueno, ten salidas, dúas, o sea que... Bueno, unha que chegou abaixo, unha das saídas aquí xusto facendo trompo, e outra na Calle do Sol, bueno, sin consecuencias, que alegrome moito por el. Vemos a chegar o coche que cerra a categoría das rápidas, esta é a última, que é o Bugatti, que cerra a edición da categoría raíña. Bueno, non sei cantos anos leva o Bugatti en competición, pero cuidar unha carrilana como esta, pois xa como que ten un 600, non? Non sei, pero cada vez que temos que movelo e din, oye, hai que subir o Bugatti a tal a exposición de Plácido, a Nova ou movelo, non. É como que colle o Guernica. É mellor coller un 600. Pero eso pesa moito, pesa. Eu creo que a carrilana máis pesada que temos, o sea, tomémola como ver, non ten por onde agarrar, porque ten moita fibra, a parte de afora é de fibra, o carrozado, e despois é moi pesada, o sea, de feito creo que o primeiro ano ou o segundo co peso partiron os 6, simplemente co peso. Pois vaya tarde de carrilanas que estamos a vivir, que non remata, evidentemente, xa sabedes o planning e o guión, e falamos a para xente que ou está en Esteiro ou se pode arrimar Esteiro, que agora, como sempre, o termo da proba, pois toca ir para a Alameda, é o punto de concentración onde se van a degustar produtos típicos, mexillóns, empanada, boviño, e despois a pantalla xigante para ver a final do Mundial a partir das 9, pero aínda que queda a festa por diante, que como nos Sanfermís cantan o pobre de mí, pero moi no último minuto, que aquí hai que disfrutar a festa das carrilanas hasta o último minuto, xa a modo de resumo e a modo de balanzo, é para estar moi felices, non, tío? É como superamos. Como superamos? Eso é a reválida de cada ano. De cada ano. Hoxe, por exemplo, cando vexo
o detalle de que en vez de estar de costas, sabemos de frente os derrapes da chegada e tal, se dixen, mira, unha millora, acabo de chegar e sabes unha millora. Sempre hai marxe, non? Sempre hai marxe para superarse. Que sean detalliños, pero bueno, seguimos ano a ano querendo mellorar o evento, cada vez implicamos máis voluntarios, sin eles é imposible facer isto. A organización somos moitos, ahora mismo estamos en 1800 socios, pero voluntarios podemos estar continuamente con 200 persoas para facer este evento entre xente de organización, voluntarios, xente que monta, desmonta, hai moita xente involucrada no evento. Pois, se me permites, José, vamos a facerlle un par de preguntas a este tipo que se vai a sentar aquí de saber na cámara, a xente que está desvendo a retransmisión en streaming, este piloto, a ver que di Chema no 636969745, daráslle un saúdo e un abrazo a Anxo da Iña, aparte todos os grandes pilotos, copia de Esteiro, pois un saúdo para Anxo, tío, a min sonasme, a min a túa cara, a túa jeta soname, eu a ti conósoche de algo. De que? Non sei, tío. Dirá alguén, joder, é o teu fillo, pero non é deso. Antón Lago Cernadas, primeira baixada, como te sintes? Moi ben, sobre todo moi contento de como baixamos, disfrutamos moito da baixada, eso sí, facendo aí o trompo, fixemos unha pequena cajada. Fendestes unha alpaca pola mitad. Traje alpaca. Sí, gracias que era unha alpaca e non era de piche. Xa teño que cenar. Sí, comeuse unha alpaca con todas as alei. Bueno, como te sentistes? Porque hoxe os nervios antes de salir sempre están, non? Sí, pero chegamos arriba, eu estaba nervioso. Mira para a cámara que che está vendo a peña, chavalas incluídas. Onde está a peña? Esa é a cámara, aí. Estabas nervioso, non? Si, estaba nervioso, cheguei arriba, estaba tan nervioso que casi mexo polo pantalón, tuve que mexar 6 ou 7 veces arriba. Chegou a hora de baixar e nada, quitándose os nervios, púxeme a concentrarme na carretera e disfrutar. A primeira vez que conducistes a Carrilana foi o venres nos adestramentos, o sábado na pole position e hoxe foi a terceira. Apréndese e millora se corrises algunha cousa dun día para outro? Claro, corriges se sales moi lento dunha curva, se aquí tens que frenar un pouco máis, se aquí tens que girar un pouco máis, esas cousas, vas mirando. E iso é extrapolable ao que faz na casa? Os fallos que tes na casa con teu pai e con túa nai tamén se poden corrixir de cada día? Máis difícil. Bueno, estás contento? Bastante. Un bo puesto. O puesto, chegar abaixo é a vitoria, non? Quedamos quintos. Bueno, pero agora xa vamos a estar ambicionando como Touriñán co Aston Martin, tío. O ano que ven, máis, non? Máis e millor. Máis, sí, é máis rápido. Bueno, manda un saúdo aí, terás que saudar a alguén, non? Bueno, hola, aquí estou eu. Aquí estou eu. Yo y mis circunstancias, que decía Ortega y Gasset. Yo y mis santas pelotas. A mamá, a papá, os compañeiros e compañeiras do cole, os amigos da Esteirana. Pois, mandolle un saludo a Maseiras por facerme a Carrilana, meus pais por deixarme baixar. Non sei máis. Que se den por saudados e saudadas os demais, pero sí, eu tamén teño que agradecer moito non somente a Fran Maceiras, é que se dou nomes vaiseme quedar xente fora, pero bueno, o traballo de Fran Maceiras, dos amigos no Catadoiro, despois en Reboredo cos Canchanos, con Miji, por suposto Choliña. Choliña de copiloto, que tal? Moi ben, sí. Axúdame moito, sobre todo como teño que entrar en cada curva, onde teño que frenar, onde non, e axúdame moito. Moi ben, pois mira, aí tes a Gabriela, a Abuela, a Lorena, a Romina, a Carmen. Vai xunta a eles e disfruta da festa, que foi deber cumprido, tío. Antón, noraboa. Gracias, veña, pírome. Me piro, vampiro. Aí estaba Antón Lago Cernadas. Choliña que? Choliña vai vir por aquí ou aínda está? Choliña tiño o calzoncillo cun frenazo castaño impresionante, estaba acojonado. A ver, que temos en rapaces. Primeiro, dorsal 44,
piloto pequeno, esto... Ah, bueno, vámonos... Pero no, Chola, ven. Que é solamente un segundo, tío. Ten aínda desde hai 15 ou 20 anos o récord da pole position en un canto. Pois creo que un 50 con algo, non me acordo moi ben, pero por aí anda, máis ou menos. Onte na pole fixeste desde os 50 con algo, un 50 en Canarias. É o mesmo rollo, non? Máis ou menos, quitas un minuto e máis ou menos está aí, pero hai que comprender que Antón ten 12 anos e fixo moi ben. No, tío. ten 11. 11, bueno, Dos en Canarias. Dos en Canarias, sí mesmo. Pero ben, hoxe estaba moi nervioso, eu tamén estaba moi nervioso porque senón seu pai mataba a súa nai e tal, pero dixen, chegamos aí a grande e dixen, Antón, ahora vamos que esta é nosa. E viñamos ben, e viña máis tranquilo, pero a verdade que estaba moi nervioso, non era capaz de levala ben, pero bueno, pouco a pouco. O chegar abaixo, que sentistes? Moita emoción, mal é que frenamos, dixenlle eu. Alpaca aquí, quen puxo aí esa alpaca? O problema foi que dixenlle eu, Antón, cando che dija frena con forza, frena. E a Carlana Macho frenou demais. Non trompeou. José Fernández, Choliña, un mito tamén, aínda conserva o récord da pole position e baixou de copiloto de Antón Lago na escudería a Jatilla, que a Carrilana a Taruja, e aí lle baixaron tamén. Bueno, a espera de máis protagonistas, seguimos manexando datos definitivos, non, José? Sí, categorías rápidas, a Estrela, gañador Anxo Gómez, copiloto Anxo Camaño, que é escudería Xeilana, que a Carrilana Xeilana. Posición 2, Ardello Eixo, escuderías Ardello Eixo con Caplatanita, piloto Rafael Lueiro e Pablo Pereira. Terceira posición, dorsal número 15, Tremos da Chousa con Simón Figueiras Gallardo e Cristina Lamela. Que isto é unha sorpresa. Simón Telita tamén, como lle baixou. Sí. Chegaba tarde. Terceiro, iso que na inscripción dixo, vou baixar a modo. De tranqui, todo che digo mesmo. Non lastimarse, chegar abaixo, tomar o viño. Sí, e de cuarto, dorsal número 42, Fuego Lolita, co escudería Fuego Lolita, ca Carola, Antonio Paz e Miguel Garrido. Despois, categoría de rapaces, o primeiro posto, dorsal número 44, que é Pablo Molinos, de Quitos Sport. Posto número 2, dorsal 27, que é por onde teño 27, un momentiño, teño aquí o 27, que é piloto José Javier Lago, coa Jatilla. Posición número 3, dorsal número 40, que Xavi Maceiras e Fran Maceiras na Faxela. Categoría das lentas, en primeira posición o dorsal 49, que é Xosé Ramón Prigue Mayo na Carrilana da Asociación. No posto número 2 o dorsal 18, que foi Manuel Socastro Gómez na escudería Manolo Racing. No posto número 3 o dorsal número 32, que foi, deixame localizalo, a Muxiana de David Toba e Santiago Gómez. Esa nas lentas, as rapaces tamén o deixemos, e as rápidas tamén quedaría a categoría de un piloto que a gañou Carboniña Cero, Andrés Suárez no barrilete. Barrilete cósmico. Me queda as mulleres, que a gañou o dorsal número 2, o Cristo, con Bárbara Camaño Piñeiro e Marta Piñeiro. Posición 2, o dorsal número 6, a de gerente, Sandra Dosil e Nerea na Carrilana de Casurras. No posto número 3, o dorsal 56, as garrapiñadas, Ana Mayo e Alba Granja. A min estadesme ver esbrasear aí como a quen, vou por aquí, paso por aquí, rapaz, pero polo de agora non consigo facer unha conexión visual, nin con Ramón do Camarón, o Bustamante do Tramo, o Esplendor Antropiche, nin con Frankie Maceiras, Jonathan Maceiras, bueno, José sale disparado a ver se caza algún. Tamén os gañadores, que queremos falar con Anxo, cos dous Anxos, non podemos pechar sin recabar as súas impresións, as súas verbas de emoción, porque a verdade é que se é emocionante para todos, por o que está aí Antropiche, e sobre todo por o que gaña, ten que ser unha cousa máxica, ten que ser unha cousa, iba a dicir irrepetible, pero claro, é que Anxo se leva 4 ao lombo.
En nada porque os está collendo polo pescoso, en nada vámonos ter aquí. Se alguén quere mandar un último saúdo, un último WhatsApp, un último comentario, se alguén nos quer deser, que ben o facedes, macho, pero cousa boa, o voso é que non vía nada igual desde difunto de Torre Iglesias presentando Saber Vivir. Pois nada, WhatsApp ao 633 185678. Estáme chamando o meu amigo Michael desde Nueva York, tío. Estou intentando respostarlle porque, claro, este tipo non se entera da política. Debe de pensar que podo falar con él agora, no medio da retransmisión en streaming. Nin siquiera sei se o tío estará vendo a retransmisión en streaming ou chama por fastidiar, porque igual me vai contar que foi pescar pola Bahía Hudson ou por alá. Desde Nueva York, Michael Riomao. Boas tardes. Estás vendo a retransmisión das carrilanas, tío? Non a estás vendo, non? Chamásteme para contarme algo. Bueno, tío, pois manda un WhatsApp escrito, porque a ti non che poden escoitar que non podo conectarche en audio. Manda un WhatsApp escrito e manda un saludo, vale? Chao, un abrazo para Michael Riomao, para seu irmán Pepe, para Eri, para toda a familia, porque Anuar, que é a miamia, son unha parte tamén daqui, hombre. E este é talmente Ramón Rama Núñez. Iso non vos pode ser moita cousa, pero se vos digo que é o Ari Batán en Desteiro, o Bustamante do Tramo, o esplendor antropiche, aí xa o conto muda. Ramón do Camarón, moi boas tardes, peixán. Ahora sí, boas tardes. Soplas alivio como quen sale do trullo. Xa ves, mira como estou, non estou sudando. Estou sudando eu, que levo sentado toda a tarde. Nada, pois outro ano máis cheguei abaixo de alopaje. Bueno, que? Como foi a carreira? A carreira, pois creo que bastante ben, non? Chegamos casi todos abaixo. Eu diría de infarto. Eu, personalmente... Eu non pensei que fora a ser tan peleada. A verdade que... Porque dixen, vai ser un paseo para Anxo ao 90% de posibilidades. Pode pasar de todo, pero vai ser un paseo. Non foi paseo ningún. Pero do Barrilete está moi loco, é un estilo Frankie Macín. Frankie Macín é igual a él. Os demais temos algo máis de sentido que uns máis atrás, pero bueno, pouco a pouco. Ti manexástete na frialdade, conducistes como un bohemio, tío. Que tranquilidade, non, tío? Eso como a Paulo Coelho, non? Calquer día escribo un libro como o de Paulo Coelho, destes que hai nas tendas. Ben de vir aí unha fin de semana que botábamos tanto en falta que doía na alma. Como te sintes agora que está outra vez aí, está para os vindeiros anos tamén? Pois sí, o que diste, eu espero que non volva a pasar o que pasou o ano anterior. Quero que haga sempre, e agora que máis me entristece de todo é que falta un ano ainda. Pobre de mí, se acabou a fiesta de San Fermín, pois estes como anos San Fermín, tío, están dicindo, para a edición 2027, canto queda? Pois vou ter que... Como vas matar o tempo durante un ano, macho? Pois arreglando a carrelana co cabrón de torpedo, mira por aí, reventou unha roda. Pero que pasa? Ese tipo fundeu unha alpaca na miseria aí na calle do Sol e chegou aquí ca rabia no buso, tío. Que pasa con ese tipo? A cara frenar de repente 180 kilos que pesa, como vai frenar? É imposible, banco endemoniado, mira por aí, reventou unha carrilana, me cago en diola. Por poñer en contexto, o Torpedo de Solleiros e o Bustamante do Tramo son amigos fraternales e se que eran así. Que así ningún dos dous foi xa nunca nin ao nacer, porque pesaron 14 kilos ao nacer. Pero vaya, que sempre hubo esa rivalidade, esa disputa. Un tiña unha chavala, o outro tiña que coller chavala, ou levantarlle as nasas directamente, non? E o que fai un teno que facer o outro, e o de ser non é o facer, que din en Carnota. Pois sí, señor. Sigue o pique, tío. O pique sigue e seguirá sempre, pero pique sano, eh? Totalmente, tío, sanísimo. Igual che leva as pernas por diante, pero... Espero que non, porque es vaso, pero bueno. Bueno, pois nada, mándalle un saludo aí a quen tibesas, tío. Un saludo a todos os carrilaneiros, para o ano aquí estaremos outra vez dando gas. Aquí está meu amigo Antonio de Delia, desde tal, que me di, mándalle o enlace de YouTube a Michael. Bueno, podedelo ver tamén en diferido, non? Porque agora estamos rematando, e xa non lle vai dar na volta a Michael de velo, pero vai poder vela inteira en diferido. E ben, Anxo. A rates. Perdón, Ramón, a primeira pregunta para Anxo, a mí non se me ocorre nada, tío. Ti que lle preguntarías? Trasládame, dame unha idea. Por exemplo, ti de quen ves sendo? No, eso é ti de onde baixastes? Ti és así ou algunha vez fostes millor?
como fai para Ou ter como lle esa, dicía esa chavalas, frialdade? eu a ti, nena, la envíache hasta os pelos do nariz. Algo así, non? Como fai para ter esa frialdade, diría eu? É que como un cubito de xeo, tío. Sí, sí, é máis baixa 20 veces e 20 veces fai ao mesmo tempo. Eso é increíble. Non sei como fai, cabrón, pero... Aquí estábamos discutindo se levan, agora é o cuarto triunfo para Anxo, e Fran Piñeiro leva outros 4, non? É así? Quinto ano. Quinto para Anxo. Entón é o que máis triunfos leva, non? 4 Fran Tojino e 5 Anxo. Pois creo que sí. Que así está históricamente. Xa che comentará ele agora, pero creo que Teño que así. mirar cantas veces ganei eu, pero ahora mismo non teño dato. Oye, a que lle pasou ao teu aí que comeu 4 alpacas? Volveuse vaca do maio ou que? Cala, tío, que me vai dar un puto infarto. Ter que estar aquí e estar cruzando os dedos e rezando credos, tío, parece normal. Ai, que é moito. Onte cheguei á meta da pole e dixo, Antón, que? Un tempazo, para ser a primeira vez. Un tempazo. Estaba todo contento. Sí. Marcoulle, que lle marcou? 2.55. Por aí, pero... Bueno, o tempo é o menos importante. Prefería 3.55, pero vaya que... O importante é a cara que me falou. Eso é o importante das carrilanas. No, estes chavales... Canteira hai, tío. Canteira hai, esperemos que haxa máis, porque fai falta... Joder, isto non é vir co corazón nun puño a baixar, isto é pasalo ben. O que veña teña medo que non veña, joder, é baixar tranquilo, non é demostrarlle nada a nadie. Ramón, que, bueno, hoxe estranea performance que moitos anos pode facer Fran e máis ti, pero este ano a carreira das rápidas obrigaba a desenrolar outro rol, pero que che vou dicir, tío, que che quero moitísimo e que aquí ti eres o sensei, así que se en vez de unha botella de viño e un pouco de empanada, queres uns percebes o roncudo e un chuletón de boi, fala como irmán. Eu de momento con unha botella de Bacardi Cola xa vou servido. Aí estás ti, pois a por ela, tío. Veña, Ramón gracias. Rama, Ramón do Camarón. Grande. Estamos pois nas postrimerías cos grandes. Agora vai chegar un tipo que oides ver que a ver, porque aí non está pensando, cando queiras, se faz unha oriña, virás por aquí, virás nos contar algo, tío. Que pasa, hombre? Anxo Gómez, pentagañador, sona ben, non, tío? Colle aí a buseira, Johnny, e contame as túas primeiras impresións o que se te ocurra. Increíble. Non... Foi un baixodón para min, eu pensaba que en 2018 baixara ben, pois hoxe, foi increíble. Aquí estábamos a falar de que, bueno, ten por detrás a Fran, inmediatamente por detrás ten a Fran en Carrilana de 1. Anda o que anda Carrilana, el pilota como pilota, ten a tranquilidade dos triunfos que leva ao lombo. Vai ser un paseo para el ou podería ser un paseo para el, pero vimos como se peleou a carreira e non foi un paseo, non? As carrilanas de 1 igual hai que facer unha categoría especial, porque cuidadito con elas. O de Fran Maceiras, eu cando vin que fixo 2-0-1 onte dixen, cuidado, tío. Corre, Fran, cuidado. Eu só cando vi a baixar xa vai moi fina, a carrilana non se move nada, vai... El parvo non é, cando se ven, hai que ter medo que está aí. E non sabemos onde está, ainda ao mellor temos esperanzas de cazalo, pero claro, ten un bigote que vai por diante dele, e desde que leva bigote é un tío absolutamente imprevisible, cousa que antes non era. Fálame da carreira, que impresións tes ti de como foi? Difícil, bastante difícil. Primeiro, arriba, como estabades medio minuto antes de sair? Que tiñas no coco? Pois tiña menos nervios que onte, máis cantonte, que hoxe pola mañán. A mí, cada vez que se acerca a salida, pasan máis os nervios. Cando nos din 3, 2, 1, ya, aí acabase. Encéndese algo aquí, xa nada máis que ves o piche. Sí, ves o piche e pa adiante. Ves o peligro, porque hoxe tamén me cajei, viña detrás de Jorge na China e... A nada, tocáballe, iba de 3D e dixen, teño que frenar porque voulle tocar. E cando vin que se iba para fora, xa dixen, por dentro. Porque eu quería adiantalo por fora, pero cando empezou a irse para fora, xa dixen, por dentro. Metíme por dentro e cando vin que tiña espacio, xa tira millas para diante. O freno arresendéstelo é pouco máis, non? Bueno, ainda lambín un pouco, ainda lambín bastante. Haberá que revisalo, non? Sí, igual hai que cambiar por ano. Bueno, pois agora van 5 triunfos, eres o que máis veces gañou, superas a Fran Piñeiro con 4, eso que a ti que che di? Que me di? A ver se Nerea lle deixo volver a baixar un ano, polo menos. Ti para baixar
2 contra 2. Ti queres liar, isto é unha liada total de palangre, tío. Ti queres meter no follón a denosiña da Cañeiriña, que sabes que é un perro de ave que ahora mesmo está noutros rollos, que quere escribir unha novela, tío. Quero intentar joderlle a Pole, que es... Non fun capaz nunca, teño aí unha espiña clavada que... Fran, estás sintindo anxo, non? Pois, amigiño, aplica tu conto. Ou tes medo? Non che vou dicir máis, xa falaremos na entrega de premios, que agora terás que atender xente abonda e tamén quererás soltar a adrenalina que terás a 4.000 por hora, pero simplemente, tío, que me alegro moitísimo por ti, que sei que te ocurras, que o vives, que conduces como conduces, que lle metes as agallas que lle metes e que, mira, tes 5, gañaste las ti, non che regalou ninguén, así que moitísimos parabéns. Moitas gracias, tal. Anxo Gómez, Escudería Seilana, aí lle tendes o flamante gañador na modalidade de carrilar. Manda un saludo antes de marchar, home, que tías medio chipi. Un saludo para Suiza. Onde está o teu copy? Un saludo para Suiza, que está Borja desde Suiza, animándome, joder. Borja, ponte a traballar e deixe mirar as carrilanas, hombre. Para todos os chavales que me apoyaron, os que me estuveron aí animando, a un equipo de fútbol que onte liaron no barqueiro, fixeron un festón, é o millor das carrilanas, que hai un esteiro pétase de xente, isto é increíble, é o fin de semana máis bonito do ano para min, nunca vas ver esteiro como este fin de semana. É un crack, tío, é un crack. Eu ás veces levo no taxi, ten a deferencia de cada vez que mido mal o peralte da curva, de meterme a man e corregirme a trazada e sin soltar na outra man o vaso de Fanta, de naranxa, sempre, o que toma. Por fora da ventanilla, Por fora da ventanilla. O coche ten a tapicería impoluta grazas a él. Anxo, moitísimas gracias. Moitos parabéns a Seilana, moitos parabéns a Anxo Gómez e Anxo Camaño, flamantes gañadores na modalidade das categorías da categoría de carrilanas rápidas. Últimos WhatsApps que miro no 636 9697 45 como a sartenta. Que di Chema, di que lle fixo Jorge a Ramón. Bueno, Chema, xa sabes como son eses dous, xa sabes como son ese par. Lévanse como se levaban Albano e Romigna Power, lévanse como se levaban Ortega e Gasset, Ramón e Gajal. Que che vou dizer? Outro máis, é o último, non vexo xa ahora ningún. Pois estánme facendo sinais de que hai que ver o partido, Johnny, así que nós imos a seguir disfrutando a festa das carrilanas desde Alameda, xa degustando os produtos típicos que son a crén da crén aquí, non vai haber volatos destes de marca branca, nin buñuelos destes que veñen da banda da Transilvania, non, foguera pare, aquí vai haber misillóns, vai haber empanada, vai haber boviño, e vamos a ver nunha pantalla xigante o partido da final do Mundial. Pola nosa parte, pois, eu feliz e agradecido á equipa organizadora de Carrilanas Esteiro de que me den a oportunidade de aportar unha frangulliña, un grau de area ao que toda esta enorme catedralicia festa, a vos, pois, dicirvos que cando tiñades a oportunidade, millor aquí, e cando non se poida, faremos por achegarvos aí en bandexa de prata o que o Gran Prix de Carrilanas Esteiro. Esta edición 2026 toma agora o sprint final xa na Alameda. Parabéns tamén, grande traballo, os amigos de Aleuto, grandísimo traballo na retransmisión, e pouco máis, como digo outro, bicos aos cans e patadas ás mosas. Bico enorme e hasta que toque. Marcho, que teño que poñer uns implantes aquí no dentista. Hasta logo, un abrazo.